Oh, sí. Boa tarde a todas, a todos, tamén ás persoas que nos están vendo a través dunha pantalla en diferentes localizacións. Un saúdo moi especial á señora Carmen, a nai de Luisa Villalta, que está un pouquiño débil, pero xa mellor. Pronto a volveremos a ter nestes actos todos. Supoño que as emocións tamén esgotan, e ao mellor este ano tan forte para ela algo igual influiu. Saúdo tamén a Susana, a irmá de Luisa, por acompañarnos sempre. Moi poucas veces se dan estas circunstancias. Teñamos en conta que Luisa morreu moi nova, como sabemos, con 46 anos. Iso fai, hai tan só ademais 2 décadas. Iso fai que todo isto adquira como un matiz de especial emoción. Antes de presentar a persoa que vai intervir en primeiro lugar, vai a por diante a miña felicitación ás académicas coordinadoras deste acto, a Ana Romaní e a miña, a que confunden comigo, a Margarita Ledo. Si, a min sempre me din parabéns, admírote moito, porque ti eres Margarita, non? Así que, pois, felicítovos por conseguir que esta eficacia lúcida neste simposio. Foi onte un día moi interesante, porque houve, ademais, non todas as opinións iguais, que iso é o bo, e hoxe esperamos pois algo non menos que o de onte. Entendo que non era doado decidir que persoas poderían intervir, porque son moitas as que coñeceron a Luisa hai tan pouco tempo que cadraron con ela, tanto en proxectos comúns como amigas, amigos, compañeiras e compañeiros mesmo, como alumnos, e alumnos que ela tivo como profesora. Polo tanto, non era doado. Son moitas as persoas con autoritas para complementaren as arterias menos coñecidas deste corazón ensarillado, como ela mesma se definía. Tamén lles dou os parabéns polos suxestivos títulos xenéricos cos que nomearon os diferentes relatorios e mesas redondas, chiscadas inspiradas nos poemas de Luisa. Toca hoxe, nos relatorios desta segunda xornada, atopar o xesto de buscarnos, que nos descubrirá un pouco máis da Luisa Villalta, narradora e dramaturga. En primeiro lugar, intervirá Inmaculada Otero Varela, licenciada en Filoloxía Hispánica pola Universidade da Coruña e en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, onde en 2002 obtivo diploma de Estudos Avanzados co traballo de investigación a narrativa experimental galega dos 80 e 90, un achegamento ao posmodernismo. Traballou no Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia pertencente ao Consello da Cultura Galega, ensaísta con traballos relacionados co papel das mulleres na literatura, como autoras e como protagonistas. Outro sí, investigou sobre os obxectos de ficción femininos na narrativa galega. Fai crítica literaria nos Sermos, en Grial, na web italiana Insua Europea. Por certo, na Universidade La Sapienza de Roma traballou como lectora de lingua e cultura galegas. Na actualidade, exerce de profesora de lingua e literatura galegas no IES David Buján de Cambre, preto da súa Carral natal. O título que a Inmaculada escolleu para o seu relatorio é A narrativa de Luisa Villalta, un relato de compromiso e innovación. Dou fe dese compromiso e innovación. Así comeza, poño por caso, o relato A nación das últimas cousas, recollido en Novo do Trinque de 1997, unha publicación do Bloque Nacionalista Galego onde coincidimos unha das poucas veces que nos cadrou de coincidir. Nel
cun sorprendente golpe de feto, xa nos seduce dende comezo. E cito textual: dende que están por eliminar a noite, os negros non saben onde meterse. Non me refiro aos negros de raza negra, senón aos negros de todas as razas. Inmaculada, cando queiras. Boa tarde a todas e todos, e moitas grazas pola vosa presenza e a Real Academia, as coordinadoras, por convidarme a seguir celebrando a Luisa Villalta. Vou poñer unha presentación que non ten máis pretensión que descansedes un pouquiño de min e botedes aí os ollos un pouco para seguir a Luisa. O primeiro compromiso de Luisa Villalta foi con ela mesma: manterse en cada produción da vida dentro dos lindes da coherencia. Aínda que andoia cambiando de leira, sempre se notaba a man da sachadora, mellor, da topógrafa. As metáforas con Luisa fanse urbanas e beben da técnica que se apoia na reflexión lúcida, na índole intelectual e na lectura aguda de todos os aspectos que afectan a cultura contemporánea. Velaquí as ferramentas principais que carreta sempre canda ela: pensar a lóxica do capitalismo ser odio, a situación da identidade galega dentro desa lóxica, o feminismo e a boa literatura. Seguro que se falou onte, probablemente falarase aínda nas horas que quedan, do compromiso cívico de Luisa, de todas as asociacións das que formou parte, da militancia nacionalista, de todas as manifestacións ás que asistiu ou da colaboración con todo tipo de proxectos nos que cría. Isto impregna a obra, porque os sucos que rexistran o extra literario, ás veces, tamén se converten en propiedades que permiten que os obxectos artísticos existan. Atravesemos a cancela do campo de senso da vida para introducirnos no eido narrativo. Durante anos, tras o pasamento, pareceu que tiña terra menos fértil en comparación coa da lírica, do ensaio e do teatro. Coido que non é xusto. En primeiro lugar, porque completa a perfección a interpretación dos textos que pertencen a outros xéneros. Se agora se está a falar tanto da poesía expandida, no caso de Luisa, como no de tantas outras autorías, pero aquí vese de maneira nidia, habería que falar de produción expandida. Mesmo en varias linguas, non só polo labor como traductora, senón tamén pola proximidade ao sistema literario portugués. A lectura de cada un dos seus textos acende unha luz nos outros. Cada rexistro forma unha inscripción necesaria para que o ámbito que constitúe a obra de Luisa Villalta sexa. O segundo argumento para poñer en valor o labor narrativo, como veremos, ten a ver co feito de que se insire con algunhas propostas ben orixinais nunha das correntes máis innovadoras de finais do século XX e principios do XXI, a corrente experimental e posmoderna. En terceiro lugar, porque comeza a publicar narrativa dende os inicios da súa traxectoria, xa que o primeiro libro de relatos ve a luz en 1991, o que demostra a querenza polo xénero. E por último, porque en vida si era considerada unha narradora a ter en conta. De feito, a irrupción das novelas tivo acollida nos medios da época, como no suplemento cultural Revista das Letras, Artes e Ciencias del Correo Gallego, ou en Tempos Novos. Por iso se inclúe tamén nas antoloxías narradoras do ano 2000, por unha banda na que Teresa Cuíñas e Iria Sobrino presentaban as voces femininas que estaban chamadas a, e cito, inaugurar un espacio casi inédito nas nosas letras, a narrativa de muller. Por outro, tamén aparece en Materia Prima, outra antoloxía de relatos que escolman Armando Requeixo e Ramón Nicolás, na que participan, independentemente do xénero que aparece nos documentos oficiais, autorías relevantes da época. A parte da contribución a estes libros cunha intención panorámica, colabora con outras moitas publicacións de carácter colectivo. No levantamento do sistema literario, sabíase a finais do século pasado que eran fundamentais os proxectos que apoiasen a edición ou que reivindicasen dun xeito ou doutro a vitalidade da lingua e da cultura. E Luisa sempre estivo aí, ás veces con textos que se ven que están feitos a medida do que se solicita, o que non lle resta mérito ningún. Participa na recompilación de relatos, a que se refería antes Fina, que realizan o BNG, co título Novo do Trinque, a Mesa pola Normalización Lingüística, da que era socia, en Longa Lingua, Contos da Mesa, o Diario Cultural da Radio Galega, con na radio 56 historias no ar,
coa librería Cartabón tamén colabora con mini relatos, e tamén cede contos para publicacións periódicas como Madrigal ou a Revista das Letras. Botábase en falta que ao longo deste ano non saíse unha escolma dos relatos incluídos en obras colectivas, os que ás veces non era fácil acceder. Do mesmo xeito que viu a luz en Galaxia un volume que recollía os libros independentes, os asinados só por ela, baixo o título Luisa Villalta, Narrativa Reunida, 1991-2001, que agrupaba Silencio ensaiamos, despois aparecerán na pantalla, Teoría de xogos e As chaves do tempo. Mais estes días está a chegar ás librerías unha recompilación que realiza Daniel Chapela, tamén para Galaxia, baixo o título Luisa Villalta, Narrativa Inédita e Dispersa. Que temos aí, ainda non tiven a ocasión de botarlle así un ollo. Mais volvamos ao compromiso de Luisa. Alén dun compromiso moi consciente co sistema literario, con organizacións políticas, con asociacións e empresas que traballaban a favor da cultura galega, así como con editoriais amigas como Lai o Vento, os relatos apostan tamén por temática social moi vencellada ás preocupacións da autora. Non me estenderei no que está recollido noutros lugares, mas compre citar que os textos que acubillaron obras colectivas achéganse con rigor e clarividencia de taquímetro asuntos concretos como o desastre do Prestige, co relato A idade das preguntas, a recuperación da memoria histórica sobre a represión na Guerra Civil e na posguerra, co relato Máis alá das raíces, os prexuízos e usos lingüísticos en Coa lingua de fora. Mais a precisión de mira telescópica proxectábase por riba das urxencias concretas para encadralas en dúas cuestións basilares que tamén estarán presentes nas obras individuais: o devir da identidade galega e o devir das sociedades mergulladas no capitalismo serodio, nun período, o dela, no que se populariza o termo globalización. Mesmo podemos reagrupalo nun único tema, xa que se adoitaban concretar no mesmo texto nunha relación causa-efecto ou máis ben de continxencias coincidentes que non se sabía como irían confluir. Isto é, o devir da identidade galega no marco do capitalismo serodio. Luisa Villalta sabía que esa concepción arcádica de sociedade rural preindustrial non se axustaba exactamente á realidade galega de finais do XX, que o presente nos botaba na cara novos retos ante os que non conviña mirar cara ao outro lado. Tampouco cara atrás, se non era para coller o pulso atemporal que dan as alegorías para chaiar o terreo do futuro. Porque o espírito crítico de Luisa Villalta non lle permitiu ser inxenua, pero sí moderadamente esperanzada ou disciplinadamente consecuente, como anuncian moitos finais dos textos. Este era o texto que te refería ao final. Marca o punto de fuga nalgún dos títulos dos relatos. En Desperta do teu sono, pon no centro un protagonista que só atopa saída ao círculo da rutina no soño cando volve conectar cos, e cito, antepasados para copiar en do vivido unha nova páxina no libro do destino. O soño, que está moi presente na obra de Luisa, volve estar presente no conto A nación das últimas cousas, que é o que figura aí na pantalla. Tamén o personaxe principal ve como muda o mundo ao espertar. No lugar da librería onde coñecera a muller que amaba, había unha sucursal de banco, porque gañaran os destrutores de soños, os negros aos que te referías, o neoliberalismo económico. Só lle quedaba pensar en elaborar este perfume para que perdure en min a esperanza do que aínda ten que acontecer. Non exactamente o final deste relato, despois hai outro, anaquiño, xa falaremos disto, porque a Luisa gustaballe moito mesturar voces narrativas, que ibase distintas voces narrativas. Entón, cando acaba o relato este protagonista, hai outra voz en primeira persoa, de plural neste caso, que dende un nós reflexiona sobre o que este personaxe contou. Esta preocupación toma forma máis complexa nas novelas. Comecemos pola última. En As chaves do tempo, publicada en 2001, As chaves do tempo, publicada en 2001, é unha novela curta que sitúa o groso da diéxese na Idade Media, concretamente no momento en que Galiza perde fronte ao poder castelán. Acolle o ton dos contos populares e a temática da materia de Bretaña para narrar unha historia de traizón entre irmáns. Un monarca galego, Artur, determina coa axuda de Merlín cal dos fillos herdará o reino.
Merlín, botando man do pragmatismo un tanto insensato no que afondaría Begoña Camaño anos despois en Morgana en Esmelle, aconsella que faga unha chave de ouro e outra de ferro para repartir o chou entre os fillos, Pedro e Afonso. Quen teña a chave de ouro será o rei xusto. Mais o engano sempre alimenta a confusión e a cobiza. Ninguén sabe que chave ten, pero Afonso, o máis ambicioso, coida que a del debe ser a boa. A Pedro só lle queda fuxir e vivir camuflado entre o pobo, mentras ve como o irmán tamén é traizoado e o poder real remata en mans foráneas, en mans castelás. Será de novo Merlín, que cun sortilexio temporal o sitúa na época contemporánea, quen lle lembra a necesidade de insistir na encomenda mesiánica, porque a xente, cansa, aínda espera. Na lección moral, do final, un novo feitizo. A voz narradora diríxese a quen lé para entregarlle o ouro da chave feita coas palabras. Aí, e cito, onde habitades os leitores, para que por fin sexades quen de abrir o futuro o reino que un día perdemos. Un mensaxe clara. Este naquiño que figura aquí non é exactamente o final, tampouco é a páxina previa, o que lín onde estaba o narradora se dirixe directamente aos leitores e aí fala Merlín, non? Pero Merlín cando fala con este irmán desafortunado que chega ao século XX, bueno, creo que nas súas declaracións vese tamén bastante o que era Luisa Villalta, non? Cando fala das máquinas que fabrican, outro ser humano morre, ninguén se abre a fame, nalgures se abren a fame 3 bocas por cada unha que consegue encher co dobre da comida que necesita. Bueno, en fin, despois fala tamén dos bancos, de novo, aparecen moitos bancos na súa obra, e tamén fala ao final do idioma. Ten un sentido metafórico, o reino nun idioma que anda a non comprenderse a sí mesmo, pero tamén é unha chiscadela clara a lingua galega. Se na novela anterior se recorría a parábola, asentada na recreación histórica da tradición literaria, en Teoría de xogos, de 1997, que é previa a esta das chaves do tempo, prefírese xa desde o inicio unha ancoraxe urbana de finais do século XX. Deterémonos nos recursos e as fontes máis adiante para centrarnos agora no argumento. Unha narradora interna conta que lle sucede cando entra a traballar nunha empresa de electricidade situada na Coruña, aínda que non se chega a concretar o nome da cidade na obra, sabemos que é a Coruña, a comezos dos anos 80. Cando a protagonista empeza a definir as relacións xa ora complicadas cos compañeiros, principalmente con Catro, ten que introducir unha nova variante no xogo. A empresa vende parte das accións e sofre unha reestruturación, a fusión, sempre se chama así, que aparece recorrentemente coa reverencia abstracta que se agocha detrás das palabras ampulosas. O resultado pasa polos despidos e cambios de postos no cadro de persoal, supeditados ás decisións dun xefe vido de Madrid. Do mesmo xeito que non se nomea a cidade, non se nomea a empresa, pero todas as inferencias apuntan a Fenosa, que xusto no ano 83 se fusiona con Unión Eléctrica Madrileña, para dar Unión Fenosa. Por outra banda, e como curiosidade, en 1997, ano da publicación da novela, inicianse os litixios polo edificio que Fenosa tiña na rúa Fernando Macías. E ben sabemos que Luisa Villalta plasmaba tamén nos libros de ficción, mesmo nos poemarios, como en concreto o Papagaio, a preocupación por como se especulaba coa ocupación dos espazos. Foi pioneira en moitísimas cousas, foi un adiantado o seu tempo nesta tamén. Por como se xestionaba a distribución da poboación dentro da cidade. En calquera caso, casualidades á parte, coido que a cuestión non era sinalar unha empresa determinada, mesmo unha cunha traxectoria tan peculiar na claridade coa que reflicte a historia do século pasado. Penso que para a autora o fundamental era apuntar cara as prácticas depredadoras do capitalismo salvaxe e como estas quebraban a solidaridade entre os peóns do xogo cando, e cito, desde arriba movíannos como pezas nun tabueiro. Aí aparecen extraídas algunhas citas así un pouco chou, non, do libro, onde se ve repetidamente a palabra xogo. Despois falaremos de onde ven esa teoría de xogos, pero tamén, a consciencia dunha narradora, dunha personaxe que se vai decatando, porque unha personaxe moi analítica de como están xogando con ela, non? É unha crítica tamén ás dinámicas económicas empresariais. Compromiso, pois, social e identitario, vista en perspectiva larga de medidor láser. En este terreo amplo tiña que entrar o feminismo.
Verase na elección das voces narrativas, femininas nas dúas novelas, en algúns dos relatos, mesmo cando se trata dunha narración omnisciente. Pero tamén se percibe nas tramas e nas propiedades das personaxes. Se a subordinación nas grandes empresas pode ser especialmente asoballadora, máis aínda o é cando se trata dunha empregada, isto é, dunha muller. A protagonista de Teoría de xogos ve como é utilizada por un dos compañeiros que obriga a guardar silencio sobre a relación amorosa que mantiñan, coa excusa de protexela de cara á empresa. Pero pouco sabe que simultaneamente se vía con outra compañeira e que chegaran fotos comprometedoras á dirección. Tamén aquí unha adiantada, non? Por esa época ainda non había moitas fotos comprometedoras, agora parece que chegan máis. O resultado é que dúas mulleres, despois dunha travesía de medo e humillación, deixan de traballar na empresa, mentras que el ascende postos en Madrid. E cito un apartadiño. En cousa de ano e medio, despois da fusión, a empresa sobraronlle traballadores. Comezou entón a enxurrada de xubilacións e excedencias. Primaron ceses voluntarios como o meu e o de Cristina, a outra muller implicada. A ela pouco a vimos pola sección a partir do día en que pediu a baixa, unha baixa que se fixo máis e máis longa por mor dunha depresión, ou algo así me contaron. Eu non estaba para entrar en detalles. Pode parecer que este compromiso resulte pouco compatible coa experimentación técnica da narrativa posmoderna, mas é só iso, unha apariencia. Todo o movimento cultural inclúe o trazo da cultura posmoderna galega, o campo de senso no que aparecen as obras relaciónase con outros campos de senso, entre eles o do propio sistema literario, que ten como unha das súas propiedades a consciencia da condición minorizada. Non é casual, pois, que a preocupación pola identidade na era dos mass media, por usar a terminoloxía da época, e do consumismo salvaxe, grave as tramas deste tipo de narracións, como non extraña a asunción dos trazos discursivos que poñen en dúbida a compactidade das hexemonías, xa que se converten en ferramentas útiles para avalar o que habitualmente ficaba nas marxes. Así é como esta mestura de compromiso vanguarda posmoderna aparece en algunhas obras dos anos 80 e 90 de Suso de Toro, Margarita Ledo, Xurxo Borrazás, Xelis de Toro, Xavier López ou Antón Reixa, entre outros, porque ao final, como se é sitio distinto cando o que se publicita é uniforme e a coroza xa non é viable. A interrogante é a que vertebra os fíos argumentais. Alén do contido, as propiedades que caracterizan a narrativa posmoderna teñen que ver coa codificación formal, coa escolla das técnicas discursivas. Así, a autora bota man dos trazos que describen autorías como Yad Hassan, Linda Hudson ou Brian Mahal, como representativos deste tipo de literatura. Un deles é o fragmentarismo, que no caso de Luisa Villalta se vencella principalmente coa visión parcial que ofrecen puntos de vista e voces narradoras que refugan a omnisciencia. Prefírense, pois, as voces narrativas internas que relativizan a veracidade do que se conta, xa que se asume a subxetividade de quen ve e relata, e tamén a polifonía como forma de dinamitar as versións unívocas, porque mesmo os dogmas serían iso, versións. De aí que aparece o diálogo, o estilo indirecto libre ou o monólogo interior. Mas non se conforma só con delegar a narración, senón que busca sorprender coa elección da perspectiva. Así, no relato Lúa, que é o primeiro texto que aparece aí, un anaquiño, vamos, do relato, a medida que avanzamos na lectura, decatámonos de que o punto de vista da narración, que non a voz, é o dunha cadela que consegue, que están na marxe dereita. Desde unha primeira persoa, que non sabemos a quen atribuir, relátasenos un suicidio. Non é ata o final cando caemos na conta de que a voz pertence a unha árbore. Mesmo cando se escolle unha perspectiva humana, busca soverter a convención. Unhas veces a narración corre a cargo de personaxes escritores que falan do oficio, como sucede en varios relatos de Silencio ensaiamos, nunha chiscadela a autorreferencialidade e a metaficción. Está aí. En ocasións, mesmo se refiren as características especiais dun oficio no que as fronteiras entre realidade e ficción se fan particularmente complicadas, mentras advirte da imposibilidade de achegarse a ningunha certeza. Ese é xustamente o comezo do texto que aparece aí, na banda inferior,
do primeiro relato de Silencio ensaiamos, onde un escritor, as primeiras liñas, xa asume que non o van crer, que non é posible contar a verdade, que todo o que conte vai parecer inverosímil. E máis fala de que iso é propio deses tempos. Outras veces as voces pertencen a mulleres, o que en ocasións, como sucede en As chaves do tempo, pon de relevo os prexuízos lectores que sempre asocian unha voz omnisciente cun narrador masculino. Por iso, a narradora encárgase de manifestar a súa condición de muller e, consecuentemente, de marchinada. E leo, primeiro fala en primeira persoa e despois pasa unha modalidade de terceira omnisciente. Silencio me chaman, porque neste tempo en que vivo non se me escoita. Mentras as miñas compañeiras pasan todo o día no castelo ocupada en millentas obrigacións relacionadas co estudo de inutilidades e tamén coas sangueiras do viver diario, eu querería contar cousas que os meus ollos ven, os meus sentidos senten e a miña memoria lembra. Incluso cando temos claro, como sucede en teoría de xogos, que a narradora é unha muller, procura contravir o esperado, tanto no que se refire ao punto de vista como ás características das personaxes femininas. A narradora homodiexética presenta a trama desde a distancia temporal e emotiva coa que se revisan os feitos do pasado. Presenta a sucesión de acontecementos como un obxecto autónomo que tenta analizar para comprender nunha sorte de desdobramento entre a participación directa, isto é, o feito que existiu, e a observación, a mediación, co feito para poder coñecer ese outro feito. A personaxe principal da novela emerxe coa vocación especulativa e racional, como propiedade máis destacable, o que contrastaría co lugar común que asocia os obxectos ficcionais femininos cunha sorte de salvaxismo pasional ou cunha intuición innata asociada á lóxica e á cavilación. Ou cunha intuición afastada da lóxica e da cavilación. Outros trazos da literatura posmoderna son a parodia, a carnavalización e a metaliteratura. Non sempre se dan de maneira conxunta, mas no caso de Luisa, a falta de máis espacio para esmiuzar estes riscos podémolo entender así. Os personaxes que escriben, supostamente, o relato que estamos a ler, as revisións das cantigas medievais, como aparece no relato O monxe e o paraíso, ou a materia de Bretaña, como viamos, axudan a diluir as fronteiras entre realidade e ficción, aínda que sexa dentro do universo ficticio da novela. Aí aparecen tamén na marxe máis que está situada á dereita, como Merlín é consciente da súa condición de personaxe de ficción e, ademais, transmite esa consciencia aos outros personaxes, pero iso non implica que non sexan tan reais, que o que normalmente asociamos coa realidade extraliteraria. Do mesmo xeito, disólvense as fronteiras entre o verosímil e o grotesco, como sucede na conversa que se produce no relato que se titula Diálogo filosófico entre o cigarro e o fume, ou da existencia. Realmente aí aparece un diálogo entre un cigarro e o fume dese cigarro. Os límites entre soño e vixilia, como xa se comentou, ou os marcos temporais que move Merlín en As chaves do tempo, que nun chiscar de dedos os personaxes medievais sitúanse nunha cidade de finais do século pasado. Como do que se trata é de cuestionar a veracidade dos relatos únicos, o lóxico é que se refuguen tamén os xustillos estreitos dos xéneros literarios. Por aí podería entenderse a dispersión do pensamento e arte de Luisa en textos de todo tipo para conformar esa obra expandida. Mas se nos tinguimos as narracións, a tendencia desacralizadora tería a ver coa escolla de novelas curtas e de tramas pouco canónicas nas que a progresión argumental non é usual. Vese ben nun dos relatos, concretamente no que se titula Nada de nada. O título avanza o argumento, ou antiargumento, posto que o protagonista, e cito, nunca lle pasaba nada, non merece sequera unhas liñas, moito menos un relato enteiro. Precisamente esa negación do deber do personaxe, alén das lecturas alegóricas, pon en corentena unha das trabas da narración, isto é, que conta unha historia. As brincadeiras coas características fundamentais que sinala a narratoloxía relaciónase co talante lúdico, outra das máximas posmodernas. Vese ben no título da novela Teoría de xogos, onde se reivindica, dun lado, a interferencia do azar, do aleatorio,
máis do outro a necesidade de coñecer as regras as regras antes de que alguén bote os dados. E aquí compre botar man doutros dous trazos da literatura posmoderna, a pluridiscursividade e a hibridación. Luisa Villalta era intelectual total. A condición de polígrafa vese tamén no aproveitamento de diferentes fontes e formas artísticas ou teóricas en textos de natureza moi diversa. Viámolo nas Chaves do Tempo e tamén na primeira novela, Teoría de xogos. Dun lado, esta novela, Teoría de xogos, dialoga coas afinidades selectivas de Goethe, tal e como sinala Carlos Bernárdez. Doutro, como indica as claras o título, coa teoría de xogos a que lle deron corpo desde as matemáticas Johann von Neumann ou Forbes Nash, aínda que había precedentes menos elaborados. E despois, esta teoría de xogos foi aplicada ás ciencias sociais e humanísticas, en diferentes eidos como a filosofía, política, economía, administración de empresas, socioloxía, psicoloxía, entre outras disciplinas, entre elas tamén a militar e a policial, e a música tamén, non se aplicaba. Desde logo, constitúe unha ferramenta óptima para que a protagonista da novela poida analizar desde a distancia os movementos que realizaron os compañeiros, sobre todo cando se xogaban os postos de traballo tras a fusión da empresa. A originalidade é que quen observa non é alguén extraño ao xogo, xa que coñece as regras e pode mover as pezas. Neste caso, é a xogadora, a narradora, a que se vai decatando pouco a pouco de que a meteron sen que ninguén lle preguntase se quería nun xogo perverso. En definitiva, aínda que o brinquedo pode ser cousa seria, como o compromiso, na xeira da desacralización posmoderna só poden ser abeirados con humor para que sexan efectivos. E Luisa Villalta, como fará tamén no resto das producións artísticas e intelectuais, bota man na narrativa dos mecanismos máis orixinais e vanguardistas para que o cálculo da ficción teña rigor de nivel óptico. Só cos instrumentos propios dun período se pode fedellar nese tempo. Compromiso e innovación son, pois, propiedades que comparten todos os obxectos, as novelas e os relatos que forman parte do ámbito narrativo de Luisa Villalta. Mais habería que engadir dúas máis que acrecentan a originalidade do campo de senso e o distinguen doutros campos formados polas obras doutras autorías coetáneas e posmodernas. Serían a propiedade da vocación especulativa, a reflexión, aparece sempre na obra de Luisa Villalta, non? E, en relación co anterior, a propiedade que ten a ver coa emerxencia de personaxes femininas racionais, intelixentes e analíticas. Todas elas conforman a orografía da narrativa de Luisa, sen dúbida importante para completar o mapa da súa obra expandida. Mas mesmo se nos cinximos só a este ámbito, atopamos que un lugar no que paga a pena facer parada. Moitas grazas. Moitas grazas e, ademais, perfecta en tempo. Que non se preocupe ninguén, porque, aunque non nos acorde todo o que nos contou, como vai ser publicado, poderemos consultalo igual que o resto das intervencións. E, ademais, podemos ler a Luisa, os que, para seguir descubríndoa, esa tamén é unha boa maneira de ler despois estas intervencións. Bueno, o segundo relatorio correrá a cargo de Enrique Rabuñal, tamén profesor, ensaísta, crítico literario, articulista e poeta, dramaturgo, narrador. Doutorouse en Filoloxía Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela coa tese Contextos do teatro galego, dende 1671 ata 1936, e pois unha das persoas máis doutas no tema. É, ademais, diplomado en lingua portuguesa pola Universidade de Coimbra, outro sí, profesor no Departamento Galego-Portugués de Galego-Portugués, Francés e Lingüística da Universidade de Santiago de Compostela. Na actualidade, exerce como catedrático de Lingua e Literatura Galegas no IES Ramón Menéndez Pidal Zalaeta, como coñecen, na Coruña. Entre outros premios, en 1984 foille concedido o primeiro premio no concurso de teatro breve O Facho por A Noite das Noites. En 1989 recuncou cos premios do Facho con
ou 80 centímetros cúbicos, e en 1998 recibiu o premio Carballo Calero por un ensaio sobre Manuel Murguía. Pero para min, un dos premios máis bonitos, aunque non lle chamen premio, e máis entrañables que ten é que no seu Arteixo natal, a Biblioteca Municipal, a Biblioteca Central, se chame Biblioteca Enrique Rabuñal. A min pareceme algo maravilloso, así que parabéns. Enrique Rabuñal falarános do Teatro de Luisa Villalta. A súa intervención leva por título Catálogo de mulleres no Teatro de Luisa Villalta. Editou este ano, Rabuñal, teatro completo, incluída a peza inédita Os Pasos Contados, en Galaxia. É dicir, ninguén mellor que el para falarnos. Saberemos algo máis desa lisis de O Paseo das Esfinxes, que reivindica o dereito de aprender por si mesma. Quizais Lisis sexa Luisa, ou Luisa sexa Lisis, ambas as dúas mulleres de lume intelixente. Tal vez as certezas de Ofelia, desa muller a que non lle importa o diñeiro herdado, senón os valores éticos, e que se rebela contra os estereotipos, sexan as certezas da autora. Se cadra Luisa está na reivindicativa Silvia de Os 12 anos da guerra. A min, grazas ao xeneroso testemunho de Susana, figúraseme ver unha Luisa nena actuando de extra nunha das óperas máis sonadas de Verdi, nun Teatro Colón da Coruña ateigado de público, transformada nunha hebrea máis que forma parte dunha historia de redención, o desterro dun pobo, o hebreo, a mans dun rei, Nabucodonosor, un pobo unido que se rebela contra a opresión e defende a súa identidade. Dende nena foi mamando o que a foi formando. Mentres, no patio de butacas, unha María e un Rafael que poñían especial empeño en que as súas fillas tivesen oportunidade de asistir a representacións operísticas que chegan as máis senlleiras que chegaban a Coruña, imagino a Susana moi cativiña aínda, observando estasiada a historia de Nabucco. E figúraseme ver a nena Luisa, que ademais tivo ocasión de ver toda a montaxe da obra, soñando xa con que algún día ela escribiría algo onde música e palabra, dous dos seus grandes amores, e se comprometería en defender unha lingua e unha cultura de noso para se sentir humana dende o ser galega. Enrique, cando queiras. Pois, boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas pola presentación tan xenerosa. Por certo, eu tamén colaborei nese novo do Trinque, o que choveu. Mándolle tamén a María, a nai de Susana e de Luisa, unha aperta e un desexo de melloría. Quero comezar agradecendo a Academia Galega e a Margarita Ledo e Ana Romaní que me convidasen a falar deste tema da literatura dramática de Luisa Villalta. Intentarei, sempre son moi obediente, como decía onte Luciano, eu tamén moi obediente, intentarei adaptarme ao tempo e senón córtaseme, non? Pero vivimos, dicía onte Víctor tamén, un ano intenso. Eu participei en varias actividades, vin sempre a Susana e a María. Eu creo que para todas e para todos foi un ano de revisitar, de recoñecer, de revivir unha persoa que efectivamente formaba parte de nós e da paisaxe nosa. Eu creo que a familia tivo moito que ver con que moitos dos libros, algúns comentounos Fina, a narrativa inédita e dispersa, o teatro completo, as formas breves de pensamento ou, últimamente, a poesía inédita ou dispersa, que o que fixeron, xunto a outras reedicións de obras clásicas de Luisa, é o retrato, poderíamos dicir, definitivo, dunha personalidade tan plural,
unha muller música, feminista, escritora, nacionalista, docente, militante, coruñesa, galega, universal. Eu pensei moito este ano que realmente estaba nun lugar moi sobranceiro e moi por riba de nós. Eu pensaba ao escribir estas liñas que se hoxe vivise Luisa, coñecendo como era, como mínimo, habería un longo capítulo de preocupacións, pero ocórrenseme varias. Unha, a lingua galega, sobre todo despois do que acabamos de coñecer, que en certa medida é como a necesidade de revisar a política lingüística no país. Ela sempre estivo preocupada para resumilo moito, polo tema da guerra, a cultura da guerra e a cultura das guerras. Creo que estaría escandalizada e moi mobilizada polo que algúns analistas cualifican de xenocidio en Gaza. E, desde logo, estaría moi involucrada polo que podemos chamar violencias machistas e todo o capítulo de agresións, de asasinatos que padecen as mulleres nesta sociedade. Vou dar un breve apuntamento sobre o teatro. Aquí neste libro, efectivamente, intentei contar e comentar todo o que podría saber do teatro de Luisa Villalta. Luisa Villalta é unha das protagonistas do teatro galego dos anos 80 e 90 e toda a bibliografía abundante. Despois farei un breve apuntamento sobre algunha dela, así o recoñece. Ela, a primeira vinculación que ten co teatro é curiosamente como música, porque o seu grupo Escaino, do que onte falastes aquí, ao que pertencía ademais Paulino Pereiro, e tamén o meu amigo Juan Fernán, que daquela era un cativo de menor de idade. Digo que a primeira vinculación co teatro é este grupo Escaino, que no ano 80 é cando lle pon música aos Irmandiños de Daniel Cortezón, que se estreou no Cine Valle Inclán da Coruña, que foi un cine moi importante na Coruña e que xa non temos. Luisa Villalta, despois falarei máis diso, pronunciou unha conferencia a conferencia máis importante sobre teatro na Universidade de Vigo. Ela recoñecía nesa conferencia que estaba en débeda co que ela chamaba os seus editores de teatro e citaba expresamente a Antón Lama Pereira, imagino que director da Revista Galega de Teatro, Manuel Ourenzo, penso que por Casa Hamlet, e Francisco Pillado polos cadernos da Escola Dramática Galega. Onte non sei quen o dixo, e igual repetímolo, a figura de Francisco Pillado é unha figura fundamental na biografía de Luisa e tamén, miro para o público, na vida de moitas e moitos de nós. Na miña, moitísimo. Moitísimo. Porque Pancho Pillado era un home moi xeneroso, moi desprendido, como todos nós, cos seus defectos e virtudes, pero el era moi de por o servizo dos demais, o que tiña, as coleccións de teatro que dirixiu, a editorial Lai o Vento cando apareceu, e moitas outras cousas. Contoume un amigo que vai estar aquí despois, mirades, era xeneroso, que lle regalou un coche a ese amigo. A min regaloume moitísimas cousas, que teño na casa como pano de ouro. Ben, no ano 87 publica Luisa nos cadernos da Escola Dramática Galega unha peciña de Raúl Brandao con Carlos Paulo Martínez Pereiro.
É autora, iso daría para un monográfico, é autora da obra O Don Janle de Cunqueiro, unha ecuación teatral. E aproveito para afirmar unha cousa. A escrita de Luisa, en todas as variantes xenéricas, é moi densa, moi complexa. A Luisa hai que relela, porque unha primeira lectura pódete deixar ou descolocado, e non falo só da poesía, que tamén, pero tamén acontece co teatro. Traduciu o manifesto per un novo teatro de Pasolini, onde, a ver, unha cousa que se dixo onte tamén diremos hoxe, Luisa Villalta era unha alta intelectual, non era só, que non sería pouco, unha autora de textos teatrais. Traduciu tamén a Mandrágora xustamente con Francisco Pillado. Pero vou ir a esa conferencia de Vigo, ano 2002. Eu tiña o texto da conferencia porque o conservou Manolo Forcadela pasoullo a Monse do Pico, e Monse do Pico pasoumo a min. Pero acabo de ver que a profesora Camiño Noia acaba de publicar, pode o ver todo o mundo, esa conferencia na revista Tempos Novos. A conferencia era un coloquio sobre teatro organizado por Manolo Forcadela e por Camiño Noia, no que participaron Gustavo Pernas, Cándido Pazó e a propia Luisa. O texto que ela presentou, do que vou dar unha referencia moi abreviada, titulábase A escena invisível. Entón, ela o que fai nese texto é recoñecer que o teatro formou parte da súa biografía e da súa biografía intelectual, fala especificamente do teatro escolar, do teatro radiado e tamén do teatro lido. E tamén fala, aí Susana terá máis información, de adultos que ían ao teatro, diela, utiliza esta palabra, que tamén se usaba na miña casa, emperifollados, porque o teatro hai que ir efectivamente elegante. Hai unha comparación moi estimulante neste texto entre o teatro e o cinema e a televisión. Moi interesante. Entón, un pouco que di Luisa é que intenta establecer comparativas. Entón, di ela, a televisión e o teatro conquistan audiencias coas que non pode competir o teatro. A televisión e o cinema mobilizan recursos económicos que non chegan ao teatro. Pero ela fai fincapé nunha cousa que non está, entende ela, aquí temos a Margarita que podería desmentir ou afirmar todo o que eu diga aquí, pero ela o que di é que no teatro hai algo que non ten a televisión e o cinema, que é o público. O público e toda a súa capacidade que ela describe de intervir, de protestar, de afirmar, de negar, de corrixir, de escandalizarse. Onte seguín por streaming, non? Entón vin que un simple sustantivo pode causar escándalo. Ben, e despois di algo que a min me parece moi importante. Di que o teatro, é algo que dixeron moitísimos intelectuais, ten unha dimensión política, digamos, cívico-política. E ela distingue dous tipos de teatro. A verdade é que tiña unha capacidade de ver as cousas moi interesante. Distingue o que ela chamaba un teatro amigado co poder. E outro, dicía ela, este é insustituível, un teatro que molesta a orde establecida. E concluía, estou resumindo moitísimo, que ese teatro que precisamos é un teatro que ten que facer agromar na conversa pública condutas críticas e democráticas.
nunca me pareceu tan urxente, sobre todo coa deriva que estamos vendo en moitos planos da vida, fortalecer condutas críticas, democráticas, respetuosas. Ben, vou prácticamente facer unha referencia mínima, pero existen moitísimos traballos sobre o teatro de Luisa Villalta, que cito, e que, como decía Fina, poderá verse na versión impresa, de Dolores Vilavedra, de Manuel Vieites, de Inma López Silva, de Yolanda Ogando e Elisa Serra, de Roberto Pascual, non acabei, de Lino Braxe, de Alexandrina Fernández Otero, creo que agora máis ou menos sí, e algúns que eu tamén fun escribindo ao longo do tempo. Entón, Inma López Silva linlle non hai moito, que ela consideraba que a obra teatral de Luisa estaba desatendida, desconsiderada, mal encaixada, pero en todo caso é unha figura que ao lado de outras persoas da súa xeración, como entre as mulleres Inma Antonio Souto, entre os homes Camilo Valdeorras, Manolo Guede, Fernán Bello ou Xesús Pisón, aparece en todos os estudos de teatro. E, ademais, aparece tamén nunha cuestión fundamental, que é a cuestión do teatro de mulleres, é a cuestión que eu chamo aquí das mulleres do teatro, que no caso do teatro galego, seguindo o camiño comezado por Xoana Torres ou por María Xosé Queizán, seguiron outras persoas. Onte vin que estaba aquí Ángela Abalo, que é unha delas, moitas persoas que no mundo da escrita, da dirección escénica, técnicos de teatro, etcétera, estiveron aí. Eu cada vez que escoito ou leo falar da narrativa e do teatro e da poesía de Luisa, non deixo de recoñecer que os temas son, obviamente, os mesmos que aborda no seu teatro. No seu teatro en concreto, diría que estes temas son o amor, o tempo, a revelación, a desobediencia, a falsidade, o feminismo, a arte, a esperanza, a memoria. Non sei se me falta algún. É moi frecuente no teatro de Luisa, moito e moi ilustrativo, que teñamos unha moza a pique de abandonar a casa, a familia, a escola, o mundo coñecido. E un pouco que eu creo que nos ofrece o mundo de Luisa é esa expectativa que se abre cando abandonamos o territorio coñecido e cando nos arriscamos a vivir, que no fondo tamén é a amar, e que no fondo tamén é unha maneira de errar, de retroceder, de recuar, de avanzar, de padecer, de gozar, en definitiva, o que é a propia vida. Eu querería, aínda que fixo Fina un resumo e unha síntese moi boa, pero eu quería falar algo do que chamei o catálogo de mulleres no teatro de Luisa, especialmente de tres, que son as que citou Fina, a Ofelia, a Lisis e a Silvia. En certa medida, as tres protagonistas das obras As certezas de Ofelia, O paseo das esfinxes e Os 12 anos da guerra, que, por certo, tiña como escenario un espazo que temos aquí moi preto desta Fundación Barrié. Pero digo que, en xeral, estas mulleres están inseridas en historias de amor e, curiosamente, hai un elemento que se repite moito. Mulleres que non queren nin casar, nin seren nais. Porque aquí hai moitos fíos dos que se podería tirar. Pero no teatro de Luisa o que vexo é que moitas mulleres, así en xeral,
digamos, non acaban de decidir sobre a maternidade e non acaban de decidir sobre o matrimonio. E o que se pon en causa é a liberdade e as expectativas que teñen estas mulleres. Teño que decir unha cousa que é obvia. Non todas as mulleres do teatro de Luisa Villalta son perfectas, non. Hai tamén mulleres tóxicas, como as chamo eu, e ofrécenos varios exemplos. Mesmo poderíamos dicir que hai mulleres no seu teatro que ela presenta como contrapunto, que son machistas ou cómplices do peor machismo. En todo caso, estas mulleres do teatro de Luisa, eu entendo que aspiran a ser libres, e para ser libres teñen que desobedecer. É un verbo moi importante no teatro de Luisa. E teñen que contrariar os paradigmas, as normas, e incluso os protocolos onde estas mulleres viven. E o que vou facer para... Vou ben de tempo? Sí, tranquilo, ben. te aviso 5 minutos. Vale. Porque agora o que quería era falar brevemente destas tres mulleres, de Ofelia, que a min é a que máis me encandila, de Lisis e de Silvia. Recordo a hora de Ofelia, Manolo Lourenzo encargáranos a un grupo de persoas escribir algo, digamos, de asunto hanletiano. Eu, por certo, nesa revista Casa Hamlet publicara un texto tamén sobre Ofelia, pero claro, o texto de Luis é dunha densidade impresionante. Entón, o argumento da obra, como sabedes, é unha rapaza, Ofelia Miñato, vai casar con Hamlet, fillo dunha familia dinamarquesa de moitos cartos. E a rapaza, orfa de nai, antes de casar, quere, digamos, por decirlo así, recuperar a memoria da súa nai, conversar coa súa avoa, que está un pouco afastada do resto da familia, e, digamos, encontrar o sentido, o quebracabezas da súa vida. E cando fai todas estas operacións, por iso chamei como de revelación, acaba decidindo non casar e romper. Hai previamente unha escena na que tres mozas dunha escola soñan o que poden ser de adultas e todas coinciden en que o que realmente queren ser é libres. A avoa é obviamente un personaxe moi importante, é un dos grandes personaxes femininos para min do teatro de Luisa Villalta. É unha muller que non quere cartos, o seu xenro ten unha posición moi importante, é unha persoa que está apegada á terra, apegada, poderíamos dicir, ás tradicións, e apegada tamén a unha certa idea digamos, de decencia que en moitas sociedades está ou desaparecendo ou cotizando á baixa. É curioso como os homes nesta obra desaparecen ou están desaparecidos. O pai de Ofelia totalmente desaparecido. Hamlet non se presenta nin para, digamos, programar o seu propio casamento. Hai aquí, a min interésame moito, hai unha análise dos medios de comunicación, pero terrible, durísima, moi crítica por parte de Luisa. Resulta que a Ofelia concertanlle unha entrevista nun medio de comunicación,
fanlle un posado de fotos para que saia como a muller do momento, pactan incluso un interrogatorio, e o que fai Ofelia é romper todo ese interrogatorio, en vez, digamos, de alentar e animar a opinión pública para ese casamento estrela, o que fai ela, rompendo a baralla da súa vida, e da vida tamén, en certa medida, de seu pai e de seu irmán que se suicida, Laertes, o que fai ela é denunciar, a través da entrevista, que os negocios do pai son negocios ilexítimos e incluso, dice en algún momento, manchados con algún cadáver. É tamén moi importante a presenza dos futuros sogros de Ofelia. A súa futura sogra Xertrude é outra muller tóxica para min. Ofrécelle un pouco a Ofelia o modelo de: mira, ti disfruta dos cartos, da vida, tampouco tes que estar namorada, vas ter un marido cheo de millóns, entón ti dedícate ao que queiras, practica todas as infidelidades que poidas, é dicir, todo un modelo que non vale para Ofelia. Paso ao caso de Lisis. Lisis é unha nena, outra vez unha nena, a quen o sistema educativo, por dicilo así, e a familia ofrecen un modelo de vida que a ela non lle interesa. O profesor porque lle fala de cousas que a ela nin lle van nin lle veñen, e os pais, tanto o pai como a nai, porque o único que queren de Lisis é que sexa como eles, que teña unha boa posición, etcétera, etcétera. Ademais, tocáronlle, por decirlo así, dous mozos, dous pretendentes, chamo eu, verdadeiramente tóxicos. Un que é non sei como lle chamo, un macho conquistador, do peor. Vexo que aquí hai xente que controla moito o Teatro de Luisa. E outro que é un poeta, que ser poeta non é delito, pero é un poeta que únicamente ve a Lisis como tema dos seus poemas. E di Lisis, a min eso non me chega, eu quero outra cousa, quero alguén que realmente me queira, non? E tamén aproveita, sobre todo co macho este, para acabar, digamos, dicindo, pero a ver, se ti a mí non me queres, eu a ti tampouco. Tamén hai unha futura sogra que tamén entra en contradición con Lisis, a típica sogra que che amaña o casamento, que ten todo preparado, que xa ela se encarga de todo, que quere ser aboa inmediatamente e que non conta para nada con Lisis, non? Outra muller tóxica. E despois, o que hai nesta obra é un misterioso camiño, que eu entendo que é o camiño da vida. O camiño da vida que a Lisis non se lle permite percorrer e que ela rompe con todo, coa familia, co mestre, cos pretendentes, por chamalo así, e entra nese camiño. Incluso coñece o amor nese camiño. Ao longo da obra imos vendo unha Lisis moza, adulta e xa bella, que ao final do seu camiño di: eu vivín, eu emprendín o meu camiño, eu fun libre, tivo fillos, tivo un traballo, e o que a vida, tivo éxitos e fracasos. Acabo de ler nunha revista que publican os amigos da asociación Irmán Suárez Villa, moi ben, cheganme eses 5 minutos. A asociación Suárez Picallo acaba de publicar unha peza de Cris Asensio. Cris Asensio é unha profesora que estreou o Paseo das Esfinxes en Sada no ano 2004 e acaba de publicar unha peciña titulada O derradeiro ensaio, que é como unha
unha nova lectura do Paseo das Esfinxes. E acabo con Silvia da obra ala, que non me sai agora, os 12 anos da guerra, que non me saía. Aquí a escena prodúcese, está ambientada aquí detrás, non? No que na época de Luisa chamábase Avenida de Alférez Provisional. Agora creo que se chama Avenida do Porto, creo. Ben, en todo caso, Silvia é unha muller atractiva, triunfou na vida, ten unha posición económica moi boa, é funcionaria da Deputación, e está nun momento da súa vida que está mal, ten mala relación co seu home e decide suicidarse, tirándose a un coche. E xustamente, por iso é teatro, pasa por ali un bello amor da mocidade, David, que intenta salvarlle a vida e morren os dous atropelados. Entón, a partir deste elemento, digamos, destes dous personaxes nesa dimensión fora do espazo físico, pois David e Silvia ofrecen unha memoria na que nos poderemos recoñecer moitas persoas de idades parecidas ás de Luisa, rememoran os anos da transición, rememoran, eu incluso diría, as ilusións da transición, cando a xente dicía, despois dunha ditadura, temos que montar algo que sexa digno, estimulante, democrático, etc. Non? Aquí nesta obra hai tamén como unha certa sensación de fracaso. Recordan todo ese tempo, o que les chaman os 12 anos da guerra. Silvia é unha muller que nunca quixo ser o espello do narcisismo de David, ni nunca quixo ser menos ou, digamos, non desenvolverse profesionalmente con toda a forza que podía por contentar a esa parella. E despois, xa acabo, a presenza dos dous cadáveres na rúa dá lugar a un barullo de comentarios a través dos que Luisa demostra como é capaz de entender todas esas voces que constituen unha sociedade. E a min chámame moito a atención, con isto conclúo, unha muller que se chama na obra Case Anciá, que é unha muller ricachona, rexoubeira, franquista, é a típica persoa que sen coñecer de nada a ninguén e sen coñecer os pormenores de nada é capaz de dar leccións de todo. E, ademais, banaliza a violación, que é un tema que se aborda na obra, suxire que Silvia se entende cun compañeiro de traballo disparate absoluto e, para que vexades o nivel da Case Anciá, desconfía de David simplemente porque é barbudo. Pero hai ese tipo de personaxe. Moitas grazas. Bueno, de aquí xa rematamos, animamos a ler a quen aínda non o fixo Teatro de Luisa e se hai profes que vos sería que o puxesen en práctica ademais. Eu, dende logo, pasei no en grande escoitándovos a vos e léndoa tamén. Gustoume especialmente o teatro, sin coñecela antes persoalmente, creo que teño, como a todo mundo, pero un retrato dela que se parece ao que ides dicindo os que a coñecestes de cerca. É dicir, que lela axuda a coñecela. E a vos tamén vos van ler outra vez. Así que non sei agora se toca descanso, xefas. Sí. Nos portámonos ben, Fomos obedientes, verdad? Sí.
isto deixamos. Hai que, nestas cosas hai que ser respetuosos.
Empezamos logo. Cando digas. Claro que te coñezo. Perdón. Moitas gracias. Imos dar comezo á segunda parte desta tarde, segunda xornada do simposio Luisa Villalta. Imos ser moi respetuosas cos tempos para que todo entre perfectamente en hora e que non haxa demoras innecesarias. Continuamos con Luisa Villalta. Chegamos aquí a esta xornada que é de homenaxe e de celebración de Luisa Villalta. Chegamos porque eu pensaba estes días que todos os camiños levan a Luisa Villalta. Todas as travesías abeiran nese porto de abrigo que para nós é e segue a ser Luisa Villalta. Todas as rúas desta cidade alta, desta súa cidade alta, fían aínda hoxe en día os nosos pasos con rumbo certo porque son firmes as mans que sosteñen o temón que guía a proa deste barco que nos acubilla do ruído dese nordés enxordecedor que tamén coñecemos. Cada barrio desta nosa cidade é un eco en concreto da voz villaltiana. Por iso, Luisa, a nosa Luisa, é unha presenza que nos habita co acompañamento dunha música reservada. E por iso tamén reclamamos para Luisa un espazo-tempo papagaio de memoria, que sexa de memoria permanente na Coruña e que ultrapase este necesario e agardado tempo de homenaxe, de recordación e de efeméride autocentrado ao redor e a partir do 17 de maio. Un día das letras galegas deste 2024 que
precisábamos e que desexábamos, sobre todo, para ser un adro convocante da recuperación da que é a nosa poeta galega universal. Porque a día de hoxe vivir a Coruña segue a ser vivir en Luisa Villalta. Dicía ao principio que todos os camiños levan a Luisa Villalta. Poden ser os camiños da vida que pulan pola dignidade, pola ética, polo pensamento filosófico, pola solidariedade, polo coñecemento, pola defensa da nosa lingua sen límites nin fronteiras, polo feminismo como principio irrenunciável, pola igualdade, pola educación pública de calidade, pola reparación e a verdade da memoria histórica, pola paz e a xustiza social, polo compromiso cívico e político con Galiza, por unha muller militante da vida e, sobre todo, combativa coa indiferenza. Os camiños da vida ou os camiños da creación que tamén nos traen ou nos volven a traer, en algúns casos, a Luisa Villalta. Os camiños da creación que conflúen nun proceso retroalimentador. O ensaio, a traducción, a narrativa, o artigo xornalístico, o teatro, acabamos de ver na mesa anterior, e, como non, a poesía que agora nos convoca. E a música, estaredes preguntándovos, sempre do outro lado da poesía ou a par, abrazando a palabra. Así que chegamos aquí, a través de tantos camiños, coa palabra, coa poesía e coa música, nunha comunión simbiótica coa vida propia de Luisa, que fan presenza nunha nova xornada deste simposio Luisa Villalta, na voz de 3 poetas que chegaron tamén a Luisa Villalta a través de cada seu camiño persoal. Chus Pato, Estíbaliz Espinosa e Tamara Andrés. Pido disculpas por facer unha brevísima presentación de cada unha, porque o tempo é delas e da súa conversa con Luisa Villalta. Chus Pato, evidentemente, é unha das voces principais do movemento poético renovador galego que se foi xerando a partir dos anos 80 e que no seu caso callou na publicación do primeiro poemario Urania en 1991. Para alén de múltiple obra espallada en revistas, en publicacións, en colaboracións de tipoloxía diferente, hoxe en día até un total de 12 poemarios viron a luz, sempre acompañados do recoñecemento lector, do aplauso da crítica, da capacidade de expandirse a través da traducción e destacando sempre esa capacidade para experimentar e innovar desde a plasticidade do verso até a última extenuación. Premios tamén avalan a súa traxectoria poética e teño que referirme con grandísima alegría ao último, o seu poemario Sonora, ese Premio Nacional de Poesía que recoñeceu o Ministerio de Cultura hai moi pouquiñas semanas. Parabéns, Chus, por este recoñecemento que tanto nos agrada. E é unha alegría, ademais, compartir novamente este tipo de recoñecementos, como previamente nos satisfaceron tanto outros premios nacionais de poesía, como o de Manuel Álvarez Torneiro no 13, Pilar Pallarés no 19, Olga Novo no 20 e Yolanda Castaño aínda no 23. E teño que decir, ademais, como coruñesa, que 3 deles son coruñeses, polo tanto, reafirman este incuestionável pulso poético que alenta a vida da Coruña. Actualmente, desde o ano 2017, é académica de número da Real Academia Galega e eu tamén, permítanme reivindicalo, todo este inxente labor creativo e poético foi até hai moi pouco acompañado do seu labor como profesora de secundaria, que eu tamén, evidentemente, sempre reivindico. Estíbaliz Espinosa escribe, canta e observa estrelas. Palabra, música e ciencia son as arterias que bombean un proceso creativo singular que a teñen avalado como unha voz pioneira na dirección de iniciativas de irmandade entre poesía, ciencia e música en galego. Ela é a poeta que escribe, a muller que reflexiona, a soprano, ou últimamente di que máis ben mezzosoprano, que conmove os ollos á procura de interrogantes e, sobre todo, a voz que sempre alenta respostas.
un concreto múltiple en convivio que aterra nos seus títulos cheos de curiosidade, estrelecidas, neuronas irmás, cápsulas de son, textos biónicos, número E, ou incluso até chegar a caer de cupo o universo. E, finalmente, a terceira voz desta mesa é Tamara Andrés. A súa relación pública coa poesía como autora nace a finais da década pasada, concretamente en 2017, coa publicación do poemario Corpo de Antioquía. E este mesmo ano, en 2024, viu a luz o que é xa o cuarto título poético, para non concretarme. A súa formación como graduada en traducción e interpretación e literatura comparada deixa tamén xa a súa pegada na traducción da antoloxía poética de Estellés, que foi Premio 2024 de Traducción da Universidade de Vigo, ou tamén, agora máis recentemente, xunto con Oriana Méndez, a poeta Oriana Méndez, a traducción das Iluminacións de Rimbaud, que tamén foi Premio de Traducción Plácido Castro. As poetas Chus Pato, Estíbaliz Espinosa e Tamara Andrés vanse a chegar agora, dende esta mesa, a partillar con todas e con todos nós eses camiños que as levaron a Luisa Villalta. O camiño do encontro no alento vital entre música e poesía, o da presentación conxunta dos seus libros, o das viaxes en coche despois de partillar un congreso ou un acto literario, o camiño de se encontraren no acorde como forma de escribir revolucionaria para acordar, ou o camiño de acariñar o legado villaltiano coas mans por primeira vez. Pídovos, polo tanto, a máxima atención para descubrir cal destes camiños guiaron a cada unha das nosas poetas. Iniciamos, pois, unha nova viaxe, un camiño novo cara a Luisa Villalta, vixía da Cidade Alta. Pois moi boa tarde, moitísimas grazas ás organizadoras, a Ana Romaní e a Margarita Ledo, por convidarme, non, a participar nesta mesa redonda. Ben, tamén moitas grazas a ti, Mercedes, por as túas palabras tan generosas. Bueno, pois vou a comenzar. O que vou facer é ler un resumo bastante acortado da ponencia que xa entreguei a RAG, pois eu sempre me adianto, pois no Bran deste 2024. Non leva o mesmo título que leva a ponencia que se publicará, e este resumo titúlase A determinación Villalta, métrica clásica e metáfora vanguardista. E di así. Bueno, é ben sabido que o primeiro libro de Luisa Villalta é ben sabido que o primeiro libro de Luisa Villalta é música reservada e está datada no 1991. Eu vou partir do terceiro movemento deste libro, que leva por título Grial do Sol Perdido, e partindo dai vou facer unha viaxe que, como as que fago eu, pola obra de Luisa. Este terceiro movemento do Grial do Sol Perdido é o primeiro texto, a primeira colección, a primeira sección de poemas que Luisa Villalta escribe, é dicir, non é o primeiro movemento do libro, pero sí é, por así decirlo, está datado en 1985 e é o primeiro texto que Luisa Villalta presenta ao público, é dicir, publica, non? Entón, partirei daqui, non? Partirei sobre todo deste Sol Perdido. Farei referencia a outros movementos de música reservada e tamén o terceiro sonido, que abre a sección homónima do segundo libro de Luisa Ruido. E apoiarei algunha das consideracións que vou ler nas excelentes páxinas do seu ensaio O outro lado da música, a poesía. E fareino en dous bloques, o primeiro será o poema Villalta e o segundo a lectora, o lector modelo para Luisa, non? Empezo, pois, polo poema Villalta. Ben, todas e todos sabemos que un graal pode ser unha copa que
que contén o sangue dun Deus. Se falamos na lingua da cristiandade, referirémonos ao sangue do Mesías e ao Venre Santo, ese día no que Deus permanece no seu sepulcro e o mundo enmudece. Se falamos o idioma dos gregos, tan importante para a poeta, imos directas a un nome, Dionisio, aquel deus que, ao igual que o cantor Orfeo, foi despedazado e tamén resucitado. Dioniso, a forza da ebriedade, do exceso, das vacantes, da ebriedade, dos tirsos e da trasedia. Se falamos grego, sabemos que a cara contraria da ebriedade é a razón, o reino de Apolo. Sabemos tamén que Marsias, os ventos, combatiu a Apolo, as cordas e o canto da voz humana articulada en palabras. E sabemos tamén que Marsias, os ventos, a ebriedade, perderon frente a Apolo. Pero tal e como Luisa Villalta leu no Nacemento da Trasedia, para os gregos non existe un corte tallante entre o exceso e a razón. Lembrade que Apolo é o deus que ordena o territorio da Pitia, é dicir, o deus dunha actividade tan pouco razonable como a profecía e o coñecemento dos oráculos. Luisa Villalta é unha poeta dialéctica e sabe moi ben que o seu poema avanza mediante o coñecido xogo de tese, antítese e síntese. Se continuamos falando en grego e tamén no idioma do poema Villalta, saberemos que o que contén este graal do título non é outro que o sangue que resulta das tebras da razón e da luz da ebriedade. Se nos preguntamos agora, unha vez que xa sabemos o que leva o Graal, que poderá ser ese sol perdido, teremos a nosa disposición múltiples respostas. Non imos esgotalas todas, pero xa de inmediato podemos pensar na quinta nota da escala musical e tamén na clave de sol que orienta a quen lee un pentagrama sobre a posición das restantes notas. No ensaio antes citado, o outro lado da música, a poesía, e xa nas primeiras páxinas, a nosa autora, acudindo á Linguistique Synchronique de Martinet, abunda nas explicacións sobre a unidade orixinaria da música e da palabra. Aquí realizo un corte, deixo isto aquí, e abrimos Ruido, o segundo libro da poeta, e leemos a sección ou movimento titulado O terceiro sonido. Así pecha este texto que serce tamén de limiar. O terceiro sonido sobrevén nos breves pero intensos momentos de armonía. Non é real e pur existe. A pregunta que ven a continuación, e xa volvo outra vez á unidade entre a música e a palabra, a pregunta que compre agora facernos é que é a música e que é a palabra no contexto da obra poética de Luisa Villalta. A música, dentro deste contexto, é unha linguaxe non referencial, é dicir, non ten referente, de aí que sexa real, pero existe. Mentras que a palabra é referencial, sempre ten un referente, non? De aí que a palabra sea real e exista. Entón, poderíamos falar de dous tipos de voz, referíndonos á voz humana. Unha voz que compartimos co resto dos animales que canta sen palabras. O canto dun paxaro, dunha balea, do vento, dos océanos, das augas, pero tamén, e isto é o que máis me interesa, o canto humano cando canta sen palabras. Esa voz humana que non é referencial porque é música, porque canta sen palabras. Este canto, este tipo de voz, este tipo de canto non é referencial, é real, pero non existe. E unha segunda voz, a voz que pode articularse en palabras. Este canto sería real e existe. Pois ben, na orixen, ambas voces, a voz que non é referencial e a voz que, por ser feita con palabras, si é referencial, dábanse xuntas. Naturalmente, ao longo dos milenios de evolución da poesía, fai notar a ensayista
Nalgúns intres, esta unidade foi maior ou menor, e así ata chegar ás vanguardias do século XX. E aquí vou a realizar unha parada, non? Nestas páxinas que a nosa poeta escribe sobre a música do século XX, opón a consonancia á disonancia. Aprendemos entón que ata a chegada da escola dodecafónica, a escola vienesa e concretamente a Schönberg, estou citando continuamente a Luisa Villalta, non son opinións miñas, non o que estou dicindo. Entonces, hasta ese momento, o que manda, o que ordena a música será a consonancia, pero a partir de Schönberg e a partir da escola dodecafónica, o que rexirá de alguna maneira a música será a disonancia. E de seguida, nun golpe de gracia magistral desde o meu punto de vista, Luisa Villalta vai aplicar estas ideas á poesía, e concretamente á poesía de vanguardia galega, exemplificada no caso do poeta vanguardista que, na miña consideración, é o que máis lle interesa a Luisa Villalta, aínda que fai moitas referencias a Cunqueiro, quen me parece a min que ao que se vincula a Luisa Villalta é a Manuel Antonio. Entón, fai o mismo que fixo Schönberg a música dodecafónica, ela o fai referíndose ás vanguardas galegas e concretamente vamos a ver un exemplo de Manuel Antonio. Hasta as vanguardas, ata que as vanguardas históricas estábamos referindo, evidentemente, o que acontecía era que a metáfora, sabedes que a metáfora é unha figura literaria que aproxima, de alguna maneira, dous conceptos que están completamente separados. Pois hasta ese momento o que acontecía era que era moi sinxelo, de alguna maneira, comprender eses dous términos, non? Xuntalos. Pois son metáforas, ela pon dous exemplos, unha analóxica, a analoxía entre os cabelos da amada e o ouro, e o típico das pérolas e os dentes da amada, non? Entonces, eso é moi comprensible porque os termos son consonantes, é dicir, digamos que están a esta distancia o un do outro, non? As cousas cambian moito cando collemos un verso de Manuel Antonio, o verso que Luisa Villalta pon como exemplo, que é a luz náufraga da madrugada. Aí temos xa a disonancia ordenando a poética de comenzos do século XX. Non é o mesmo decir os cabelos da miña amada son douradas que decir a luz náufraga da madrugada. A luz náufraga da madrugada está a esta distancia en cuanto a metáfora. Ben, entón, pois bueno, isto é o que nun golpe de gracia me parece a min e de esforzo e de rigor Luisa Villalta aporta, non, para comprender todo isto. Entón, unha vez que recorremos todo este camiño, quizás chegou un momento e o intre de avaliar que é o que quero decir, non? Ao final, non? Que é o que eu quero decir, non? Pois ben, o que quero decir é formular en que consiste o poema Villalta, non? Pois o poema Villalta consiste, tal e como puxen no título, na unión de métrica clásica e metáfora vanguardista, non? Luisa Villalta, o sea, o que nos podemos preguntar aquí é polo reto Villalta, que foi o que moveu a poeta, que a determinou a escribir. Aquí non estamos falando para nada de temas, nin de nada dese tipo, estou falando da técnica de como Luisa Villalta construye o poema, non? E isto vale para música reservada e de aquí hasta o papagallo, porque vai ser todo igual, neste sentido, non estou falando de temas, recordo, non? Entonces, en que consiste isto? Bueno, pois eu creo que como o fai en dous golpes, non? En dous pasos. O primeiro consiste en lograr escribir un soneto que lonxe de reproducir as normas clásicas da metáfora, asume como propia unha metáfora disonante. Deste xeito une a métrica clásica cos postulados das vanguardas históricas e crea un poema posterior tanto ao clasicismo como o das vanguardas históricas. Pensade nese comenzo do soneto, pensar é escuro, e pensade que iso é unha metáfora vanguardista, porque sempre que pensamos en obter claridade, en que o pensamento é a claridade, non é a ebriedade o pensamento, non é Dioniso, o pensamento é Apolo. Por eso falei antes de Apolo e Dioniso e de como para os gregos o corte nunca é tallante.
Estamos? Entonces, que fai Luisa Villalta? Pois Luisa Villalta, en Pensar e Oscuro, é facer un soneto con métrica clásica absoluta, e ademais como solo ela podía medir os versos, pero estallalo desde dentro, introducindo un conxunto de metáforas que son vanguardistas. E a min paréceme algo extraordinario, realmente extraordinario. Pero non lle chegou isto, senón que, ademais, deu un paso máis, que sería o segundo paso, non? Que é para min xa o que definitivamente o poema Villalta, non? Estoume referindo ao último movimento de música reservada, o poema cíclico para soprano e cuarteto de corda. Que fai Luis aquí? O que fai é coller a estrutura clásica dunha sinfonía musical e unila non xa as metáforas vanguardistas, sino o poema en prosa, que é un paso máis alá. E nese poema en prosa non vai ser Baudelaire, non vai ser Rimbaud, vai ser o conde por excelencia, o conde de Lautréamont, e un libro moi querido por Xoana Torres, que son os cantos de Maldoror. Eu teño para min que Xoana Torres é unha figura matricial, unha figura materna en toda a obra de Luisa Villalta. Non é fácil de ver, pero o feito de que Luisa Villalta colla os cantos de Maldoror como exemplo de poema contemporáneo que non recurra nin a Baudelaire, nin a Rimbaud, que é algo moito máis, máis coñecido, está máis coñecido, pois non, ela colle o conde de Lautréamont e se pon aí moi seria con ese libro que é un absoluto, ou 2, ou 3, ou 500, e que xa digo, moi vinculado a Xoana Torres, que era, adoradora realmente de Isidore Ducas. Pois ben, entonces eso é un poema en prosa e a estrutura dunha sinfonía musical perfecta. A mí me parecenme 2 golpes de dados, pero vamos, a unha altura que, francamente, dificilmente a encontro na poesía contemporánea mundial. É moi forte o que fai Luisa Villalta. O resultado en adiante será a suma dos seus libros, que evidentemente son un abano de temas, pois, claro, extraordinario, non? Pero a escritura dun poema que sin que sea clásico, conserve todas as posibilidades musicais da poesía anterior ás vanguardas históricas, ao mesmo tempo, ese poema non obvíe nunca a fenda que supón o antes e despois das vanguardas, é, desde o meu punto de vista, a clave do poema Villalta, non? E ao segundo bloque, que vou ler, que xa máis corto, porque seguro que xa me pasei do tempo, non sei, Mercedes, como ando, non? Vou ben. Bueno, eu corro para lograr facelo, non? Entonces, ese segundo bloque é o que titulei A lectora e o lector modelo. E aquí é onde vamos ver por que é tan importante para Luisa conservar a música no poema, non? Ben, xa desde o primeiro libro, desde esta música reservada, Luisa Villalta amosa un compromiso o que lle cae moi ben aquel proverbio de Terencio consignado na súa comedia O inimigo de si mesmo. Nada humano me é alleo. Esta maneira de vivir levouna a deseñar o lector e a lectora que deseaba para os seus libros. Luisa Villalta é unha autora que deseña que tipo de lectorado quere. Non lle vale calquera lectorado. E unha vez máis acollémonos o escrito pola poeta no ensayo ao outro lado da música poesía. Nas súas páxinas ocúpase extensamente desa lectora, ela non dice lectora a lector, dice lector porque estábamos noutra época, que quere construir, non? Os autores que lle prestan axuda no avance do seu pensamento son Umberto Eco e Hassan Kanafani. A coruñesa concibe e enmarca o seu traballo poético no que non dubidou en denominar como literatura de resistencia. E sostén que, sendo este o caso da literatura galega, a música resulta vital para a construción de lectores capaces, estou citando textualmente, de enfrontar as agresións que a cultura dominante trata de impoñerlles. E claro, non temos máis que pensar no Nabucco de Verdi, por exemplo, ou na novena de Beethoven, e non temos máis que pensar no hino galego, é poema de Pondal e música. Sabemos o que decimos cando cantamos o hino galego, unhos sí, outros non, e vamos para lá, cas costas verdecentes para aquí, co aru merpado para lá, tanto ten.
pero sabemos o poema, sabemos o que estamos dicindo e todos sabemos o que é esa despertar da nazón de Breogán. De aí a importancia da música, eso o ten moi claro Luisa Villalta, que para construir un artefacto válido para que esa lectora ou ese lector sea capaz de soportar as agresións da cultura dominante, bla, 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 a música é vital, porque a música nos fai emocionarnos, a música é aquelo que existe, pero non é referencial, nos fai emocionar e nos convirte en, bueno, pues en no que nos convirte cada vez que cantamos o himno e poñemos a máis, un pouco de mínima atención en todo eso que escribiu Pondal, non? Bueno, trazaríase, pois, para Luisa Villalta, de articular un corpo letrado e materno para dar aveiro á nación. Aspira a poeta. Quero dicir que isto non son palabras miñas, isto está todo recollido no libro, seguro que ti te das conta do que estou dicindo, non? Vais a ver, quero dicir que non son opinións o que estou trasladando, non? Aspira a poeta a crear unha lectora capaz de loitar por tal pobo presente ou futuro que logre o alcance a liberación da nación de Breogán. E isto xa é meu, o que vou dicir a continuación. Quere dicir, unha Galicia ceibe e naturalmente popular, abranguendo e incluindo tamén as camadas máis pobres e marxinais, sen dúbida as mulleres obrigadas a prostituírse no barrio do Papagayo. Resumo, dou conta do que digo e remato. Luisa Villalta, desde o seu primeiro libro ata o derradeiro, tratou de atopar un poema que recobrase a unidade perdida entre música e palabra. Foi consciente de que o sol perdido debería ser transmutado en sol sonoro, a nota sol e a clave de sol. Sol sonoro é outro poema de Luisa Villalta, non? É a transmutación do sol perdido, da unidade perdida entre a música e a palabra, transmutado nun sol sonoro. Podemos resumilo dicindo que o poema Villalta é aquel que, sen ser clásico, conserva todas as posibilidades musicais da poesía anterior ás vanguardas históricas, ao mesmo tempo non obvia a herdanza da fenda disonante que supón a vanguarda. E escríbeo así para construir un lectorado que saiba loitar polo que lle é propio e resistir a cultura que se nos quere impor. Trátase logo dun poema contemporáneo, posterior ás vanguardas, por suposto, e que non é vanguardista, e liberador para a vida e para o pensamento. Un poema como unha banda sonora e óptica que só ela podría compoñer, un sol sonoro. Longa será a vida da súa intención e da súa obra. Escribín isto en Soutolongo, en xuño do 2024. Moitísimas grazas. Sí, sí. Pois, queridas compañeiras, Mercedes, Chus e Tamara, queridos e queridas luisíadas, amantes do outono que nos queren roubar, non? Xa estamos en Nadal, dis que non, estamos en outono. Pois, gustaríame comezar, despois desta inmersión absoluta, non, na técnica poética e na mecánica e na física nuclear dos textos e da poesía, da poética villaltiana. Gustaríame comezar, eu vou ler un texto un pouco adaptado, aquí non será o que se entregue e se lea finalmente, senón un pouco máis performático, e gustaríame que todas pechásemos os ollos un momento, vou contar ata 5, 4, 3, 2 e 1, pechástelos, sí. Ben, grazas. Nestes 5 segundos, un pouco máis, 65.000 millóns ou entre 65.000 millóns e 100.000 millóns de neutrinos que chegan do Sol non perdido aínda, nos atravesaron cada centímetro cadrado da Terra, deste planeta e de nós, de cada un dos nosos poros, dedos, extremidades, ollos,
cerebro, pero non interactuaron con nós. Por que? Os neutrinos non teñen carga, son neutros, son unha partícula fundamental que non interactúa coa materia como se interactúan os electróns ou os protóns ou outros que os quarks e outros que nos soan, non? Un pouco de física, das clases de física. Por que comezo con iso? Porque Luisa Villalta pasa por nós e pasou por nós e segue a pasar por nós non como neutrinos, senón interactuando. Nós interpretamos a súa obra, por moito que leamos, efectivamente, lemos textualmente e tamén aportamos e achegamos as novas perspectivas que afondan, que achegan, que recolocan a poética villaltiana. Eu titulei a charla Acordar no entrelazamento porque falo primeiramente, de entrelazármonos e do entrelazamento cuántico. Comezo moitas veces citando a Luisa con este verso que tendes na pantalla, que é o final dun poema que comeza non leo, remata así, non, agora fecho os ollos, e leo a pizarra negra dun firmamento por estudar, aínda. Por que comezo con isto? Porque Luisa sempre estivo a piques, fixo en profundidade, pero sempre está a piques de descubrir e de explorar algo novo. E por iso as nosas interpretacións seguen ese proceso exploratorio que ela comezou, que foi completamente inédito na literatura galega e na poesía galega, que fala dende a mulleres marxinais desta cidade, que é algo completamente extraordinario na literatura mundial, ata a súa especial consideración do que é a voz poética, o tempo poético e o espazo-tempo. Entón, gustaríame violar o espazo-tempo. Bueno, esta é a noite do ceo do 15 de xullo de 1957, a noite en que Luisa Villalta abriu os ollos neste planeta, como estaban pois a Lúa, Saturno ou Xúpiter esa noite, pero o que me gustaría é burlar o espazo-tempo, que é o que fixo ela e o que intentamos facer todas as persoas que escribimos a través da literatura, e como ela facía nese bucle eterno, nese ciclo que, por exemplo, está no ciclo para soprano, que mencionou agora Chus, que pecha música reservada, ou tamén está en Da Capo, outro texto, tamén está en Da Capo, que está recollido en outro lado da música poesía. Vou ir dende o poemario final, os poemarios finais, ata os primeiros poemarios, é dicir, burlamos o espazo-tempo cada vez que lemos, porque abrimos unha páxina e lemos algo de alguén que xa non está, como, por exemplo, Palacio Municipal, en concreto, e tamén burlamos o espazo-tempo acordando, recordando, volvendo a pasar polo corazón dúas ou máis veces, sabendo de cor, é dicir, de memoria, os textos, dende himnos de Pondal a himnos de Rosalía, a himnos de Villalta, e tamén porque acordamos, porque facemos armonía compartindo esas cordas, non? Que ela tocou. Entón, por iso acordar no entrelazamento, acordamos de cor, de memoria, porque armonizamos, e tamén porque acordamos, porque nos damos conta, e porque despertamos de algún sono, que é algo que tamén Luisa menciona na súa poética en moitas ocasións, non? Ese despertar do sono que está no himno. O entrelazamento é unha metáfora da física cuántica, o quantum entanglement, o Quantenverschkrung, espero que non haxa ninguén alemán aquí, Quantenverschkrung, porque ela entrelaza, bueno, entrelazamento é un concepto complicado na física actual, porque
bueno, como acontece con moitas cosas a física cuántica, é completamente antiintuitivo. Básicamente o que di é que dúas partículas, como dous fotóns, por exemplo, que estiveron en contacto algunha vez, así se separen anos luz, isto fixos en laboratorio, en aceleradores de partículas, así se separen durante no espazo-tempo moitísimo, miles de millóns de anos luz, cousa que é imposible de ver experimentalmente na realidade, pero sí emular en laboratorio, seguen mantendo unha conexión. É dicir, se o spin non é unha conexión emocional, lóxicamente, a emocionalidade poñémola nós, os humanos, non? Son partículas. Pero se o spin de unha xira para un lado, a outra xirará para o mesmo lado, aínda que estean separadas. Esta metáfora ou analoxía venme moi o dedo porque Luisa Villalta estivo facendo entrelazamentos todo o tempo. Entrelazou e desentrelazou tanto a sonoridade e a sororidade coa palabra, tanto o pensamento crítico e o pensamento cívico, o fresco urbanístico que fai, por exemplo, en concreto, pero tamén en ruído, que o fresco humanístico e a partitura do espazo-tempo do poema como un espazo de reflexión filosófica e polímata. Entrelazou, por suposto, a música e a poesía, pero entrelazou sobre todo o coñecemento coa palabra en transo ou en trance, que é a voz cantada e a voz poética, que é un dicir distinto, non? Entón, comezo coas palabras ingrávidas. Nas palabras ingrávidas é un texto que realmente para mí foi complicado, porque as palabras ingrávidas é un libro que nos regalamos a nos mesmos, pero que Luisa nunca entregou. É un diario, é un almanaque que está truncado o 26 de febreiro, que remata coa palabra parto, ademais. En as palabras ingrávidas, a mí me gustaría pensar, facer outro experimento mental, pechando os ollos ou xa non, imaginar que as poetas non se ven, que só existe a poesía que lle dan ao mundo, a palabra coa que dan, coa que se dan. Aquí xa non hai efecto Mateo nin Matilda, aquí non hai lugar de enunciación, aquí non hai o biografismo, aquí só está a palabra ingrávida. Luisa mantense a día de hoxe porque a forza da súa palabra puido moitísimo máis que o esquecemento da súa época. Puido moito máis que o efecto Mateo que sufriu na súa época. O efecto Mateo, isto que, bueno, ese efecto que fai que pois as obras, as persoas ou as ideas máis coñecidas obteñan cada vez máis recoñecemento, porque, digamos, o topos ou o fondo común ao que se vai, mentres que as voces pois menos recoñecibles ou menos vendibles, menos fáciles de ver, se invisibilizan cada vez máis. Sosteño isto porque Luisa Villalta é unha grandísima poeta que o foi durante todos os seus 47 anos que viviu, non foi traducida apenas, por exemplo, non? Nin foi exportada apenas, nin sequera é moi coñecida na súa cidade, na Coruña. Entón, esas palabras ingrávidas quedan flotando realmente e teñen ese peso específico no mundo, non? Cito, por exemplo, non? Creo que falta o primeiro verso, pero bueno, ante a miña inexistencia o frémito do ar levará as máis fermosas, fala das palabras, as necesarias cairán o chan atraídas polo significado, surrounding, sorrindo. Ou di tamén noutra entrada dese almanaque, se é posível que as órbitas de dous astros remotos se crucen, por que desconfiar da felicidade? O 12 de febreiro de 2004. O disaio da soia que son para mar, regreso con dúas soedades. Seguimos con Papagayo, imos atrás no tempo. Luisa Villalta é unha papagaia pompeyana porque non cala. E non cala, e nos ofrece un fresco, ademais, un fresco como de Pompeia, dos lugares recónditos da moral e da ética e da demolición humanas.
Amosa esas intrahistorias de mulleres as que dota de nome e de historias verosímiles, Margarita, dalles perspectiva e profundidade de campo. Di, por exemplo, neste poema: sei que non me parezo a fotografía manoseada que os teus ollos me mostran, pero o prezo non vai variar. Aínda que os ollos que hai tanto tempo perdeche foran parar as miñas tetas esta noite deberán perdida no medio da cidade, da miña vida. Os cartos non poden cos réditos da traición e da vinganza, nin se fixeron billetes cos ollos que andas buscando. Se o servicio non che acomoda, admito un pouco de raiva, ben sabes. Son cousas do oficio saber aguantar os ímpetos do macho, a lei ancestral baixo a que me pariron as mulleres bravas, na carne da miña nai e máis da miña avoa, lei de non provocar a ira do macho, ira de Deus por causa do pecado. Por aguantar mesmo aguanto que me levantes a man, como se che cuspisen estes ollos que ningún mal che causaron. Pero non che vou tolerar o desprezo. Non hai ouro no mundo que pague o desprezo de meus ares, sen ver a que son unha puta que cobra por facer só de puta. Este libro extraordinario que foi escrito ademais a velocidade da luz deixanos esa idea dunha muller que non a calar e que vai facer falar. Creo que por tanto extraordinario, ¿no? Seguimos con, bueno, aquí hai unha imaxe de Safo que con algúns textos de ruído, das chaves do tempo que falan de silencio e de calar, non? Silencio me chaman porque neste tempo en que vivo non se me escoita, comeza así as chaves do tempo. Pero se non me ves, estique en erra, que é unha das frases e dos versos que pecha un dos poemas de ruído máis repetido, que acabo de escoitar de máis agora na fantástica película Prefiro condenarme, de Margarita Ledo, ese, pero non, se non me ves, estique en erra. E seguimos con en concerto ou en concreto, non? En concerto para unha muller soa. Ese é o gran fresco coral armado co cemento, co concreto, coa concreción de seres, lugares e edificios, onde Luisa tece unha crítica finísima e unha filosofía fonda sobre o que é ser estar concertada a outros seres humanos nun mesmo asfalto, non? Teño aquí algúns versos soltos de edificios, nos solares abrollas crecencias en historia, bueno, con imaxes, están un pouco cortadas, e quería ler un texto que eu escribira para Luisa e que está recollido no limiar en concreto. Paso cada día ante o instituto do meu fillo maior onde estudaches ti. Hai unha foto túa nun gran roll-up sobre a fachada, unha en branco e negro que xa coñecía cun coidado contraste. Nela os teus ollos parecen de auga. Recontemos de cor, azul ardora, anil sargadelos, rosa lugrís, o pardo faro de Hércules e o verde Villalta dos teus ollos irían a paleta deste recanto aquí no terceiriño planeta do Sol, tal vez? Irradias sobre o concreto da praza, con eles. A miña amiga I, coa súa perspicacia sensible, dime que non sabe por qué, pero ese cartaz a puxo triste, que eras ti tan nova, que aínda hai tanta xente viva que te coñeceu, que te quixo. Penso na túa familia e no seu do de cicatriz, que aínda non. Na túa irmá e o seu libro man a man. Na miña nai, que tanto se condoía da túa, pois se coñecían sen saber o que tamén ela había a perder. Non só lerte e reinterpretarte agora son a mellor celebración. Sabes que creo no Día das Letras e tamén das Ciencias, ecuacións fractais, galaxias espirais galegas. Coido que tamén curiosear na túa obra espallada, inédita ou mesmo perdida, se nos permites, pois non sabemos nunca se iso sería a vontade túa. Dignificala en reedicións, traducións, estudos, ensaios e celebrarte. Foi un pequeno privilexio sermos veciñas túas neste planeta tan neuronas e tan irmás. Perdoa se pedimos máis de ti. Bueno, non quero liarme moito, bueno, simplemente seguía con que cando Luisa faleceu, o primeiro impulso que tiven foi escribirlle un email
que non ten ningún sentido, non? Pero que necesitamos dar palabras mesmo a quen sabemos que non pode xa recibilas, non? Amamos persoas que morreron. Que utilidade social ten iso, di a doutora Amelia Brand na película Interestelar. Luisa es ave, ave combativa es. Eu non te escoitara recitar aínda o teu poema onomatopeico de Paxaros, que está no ciclo da soprano, no Pazo da Ópera unha mallá, pero xa mo parecías. Non mansa, mala que si sabia, pero sen a mansedume, sen a resignación. Tes fereza aínda, retranca e alegría. A pluma dun fénix es. Non sigo aquí, por senón creo que me paso do tempo. Simplemente indo para ruído e para outro lado da música, poesía, calquer que fose o principio de todo, o único seguro que producía un ruído é o principio de outro lado da música, poesía. Isto é poesía, un ruído provocado, e isto é tamén unha muller que resiste, están en ruído. Ese ruído é a forma que ten Luisa de desconvocar o poema para reconvocalo noutras voces. Quería protestar e roubaronme o non, agora o sí protesta contra min antes de abandonarme, di noutro fragmento de ruído. Saiamos do ruído para a páxina en branco coas mans aínda lixadas de substancia, a materia mesma do espacio en animal produción. Paso polo bico dos pés por esa rota ao interior do ollo fascinante que publicou en 1995 seguindo o Sator, Arepo, Tenet, óperas rotas, esa inscripción pompeyana que é un palíndromo que se lee de arriba abaixo e de abaixo adiante en diagonal e que é un poema continuado, aí vedes o caligrama que ela mesma fixo. Hai unha partitura que acaba de facer Ramón Otero Moreira baseado nese texto continuo de 5, nese pentatexto, non, de rotas, Arepo, Tenet, ópera, Sator, Arepo, Tenet, ópera e rotas. Chegamos á reserva musical compartida, esa música reservada da que xa falou tamén tan precisamente Chuspato, de 1991, coa súa zarabanda, co Cugán, con ese movimento esquerzo ás aves, o ceo e as nubes. Por ir rematando, quería concluir, que xa me paso, senón, que Luisa fíxonos acordar, darnos conta, espertar a unha conciencia feminina e pensativa. Cita constantemente mulleres, Hildegard von Bingen, Erina de Telos, está sempre no clasicismo, está sempre na actualidade voraz. Pasármonola dúas veces por o corazón e recordala e sabela de cor. Tamén non ceder canda ti, Luisa, nin o clasismo, nin o elitismo literario, nin a manipulación, nin ao mercantilismo do sistema cultural e social e seus microcaciquismos. Isto varía para outra charla, pero creo que Luisa é realmente unha voz que sempre se puxo en pé, sabendo onde estaba, nin se aproveitou do poder que podería ter utilizado, nin quixo seguir o sota cabalo rei da publicación. Elixiu o camiño difícil, o conde de Lautréamont, Portugal, a grafía que lle veu en gana, fixo da súa pluma unha radical liberdade. Creo tamén que a súa paixón é sempre a do dicir namorado, entre esa sonoridade, pensamento crítico cívico que xa mencionei antes. Creo tamén que está antes a súa voz creativa que trascende, como vemos, o espazo-tempo, que a imaxe de marca dunha autora ou autor que hoxe en día estámola defendendo, pero é moi difícil defender a voz de alguén que non está, que non pode ir a congresos, que non pode asinar nada, que non pode venderse a sí mesma, que non pode obter premios xa. E pareceme importantísimo que sigamos mantendo esa forza, porque Luisa mereceríalos, por suposto que sí, pero xa non só iso, merece que saibamos citala de cor. E todo ese esforzo de pensamento, palabra, xogo, paixón, a quedar só aquí neste espazo-tempo, nesta lingua, neste país de uranias e sísifas que turran dunha pedra que lles cae enriba todo o tempo. Pois non, creo que merece que a sigamos traducindo. Eu traducir unha cousa en castelán hai moito tempo, que a cantemos, que a debuxemos, como ese debuxo de Julia Lago a partir dun poema,
Bueno, se logo queda tempo, porque non quero facelo agora para nin quitarlle tempo a Tamara, que xa levo os 20 minutos. Non, despois cantaría un cachiño do Paseo das Esfinxes musicado. Quería rematar con esa Luisa que pensou libremente, que elixiu a lingua na que falar, é unha libre pensadora, é unha polímata chea de contundencia, sabedoría e gozo da palabra. Creo que é a nosa reserva natural musical galega e distinta e nunca distante. Hola, escoitaseme ben? Sí. Creo que entendedes ben se digo que para min é unha honra estar aquí nesta mesa acompañada destas tres mulleres das que aprendín moitísimo ao longo da miña vida. Chus Pato, Estíbaliz Espinosa, Mercedes Queixas Zas, síntome moi honrada. Quería tamén darlle as grazas á Academia, en primeiro lugar, nomeadamente a Ana e a Margarita, coordinadoras deste simposio tan emocionante. Realmente estou moi emocionada. E teño medo de estar emocionada, pero non pasa nada. Grazas tamén a vos, os que estáis aquí, os que estades do outro lado, agora mesmo, cando sexa, por escoitar tamén. Gustaríame comezar a miña intervención, que vou prácticamente ler, reproducindo unhas palabras dun escritor francés, de Pascal Quignard, porque lendo os últimos meses pensei moito en Luisa. Os dous teñen unha traxectoria vital moi parecida e hai temáticas e preocupacións que os conectan moito. Quignard criouse nunha familia de organistas, criouse tamén nunha familia de gramáticos, estudou filosofía e ao cabo deuse de conta de que o que quería el era apartar o ruído para escribir. E ten un libro magnífico, Quignard, que se titula Butes, onde di o seguinte: quen non fica en silencio fronte ao mar que se repite, que se alza, que retorna e que para retornar avanza. Quen non fica máis que en silencio, en énstase, no canto de en éxtase, ao longo das ondas tan fascinamente ruidosas. Comeza aquí a travesía Villalta. Escoitades ben? Eu teño a sensación de que non. Sí. Hei falar primeiro da travesía Villalta, que parte dun porto non determinado da cidade da Coruña. A barca que está a piques de partir ten a medida dunha muller. Aboia sobre as ondas esta barca. A beira o linde. A viaxe é solitaria, pero Luisa non viaxa soa e ela sábeo. Leva Manuel Antonio, leva Novoneira, leva tamén a Avilés de Taramancos e leva se cadra tamén pois a Xoana Torres. Desde un lugar firme e plural, escoita a Luisa, subida nesta barca, unhas voces que lle chegan en eco e que din cousas como norte escuro, vento seguro, o vento soán nen a man, ou vente ventiño mareiro, vente noso compañeiro, que son unhas voces que están inseridas en concreto. Hai un momento no que estas voces calan, no que a cidade dá a tona, no que a barca zarpa e no que comeza a soar un violín. E empeza aí para min o que eu titulei primeiro movimento, que nos leva ao Xapón, porque esta travesía que acabamos de iniciar disponse en 4 tempos e a primeira dirección é cara ao leste. Luisa marcha ao Xapón, que é onde coñece abaixo. Escribe logo os primeiros poemas que publica, que non son, como ben indicou Chus, os primeiros que escribe, e que son poemas ou que son 7 luzadas ou 7 visións, porque a min realmente o que me apaixona en Luisa son os seus ollos, é a súa visión. E estas luzadas ou 7 visións adoptan a forma, adoptan o molde do haiku.
Son 7, pero eu vou ler 5. O ritmo en que gotea o inverno é íntimo. Todo día chovendo e un xinete palpita por fora e por dentro. Un maniquí distraído dentro do escaparate, a súa conversa é comigo. Un péndulo incesante, a tarde se acompasa, dormida nun estanque. E xa por último, luz e silencio. Cada noite parece que pasa máis cedo. O segundo movimento lévanos cara a Alemaña. De camiño cara alí, Luisa bate sobre as augas con Hölderlin. A coruñesa tradúcenos o que o alemán exclama: «Oh, Deus do mar, déixame lembrar o silencio das túas profundidades». E ao ancorar en Alemaña, Luisa, como xa citou Estíbaliz, repara en Hildegarda. Estamos a falar de Hildegarda de Bingen, escritora, compositora, filósofa, vieita medieval, Sibila do Rin, Sibila. Logo de marchar, Luisa media para que Hildegarda chegue a Galicia, o que se producirá a través dunha obra titulada O desfile das virtudes, que podemos ler en galego por mediación de Luisa e que traduciu o galego José Carlos Santos Paz. Máis tarde, Luisa vai inserir o nome de Hildegarda nun poema, no poema As damas que antano cantaron, xunto a outras mulleres, é un poema que se publica na Festa da Palabra Silenciada. E escribirá tamén a coruñesa un texto que se titula Os ollos da Sibila, eu aí vexo a Hildegarda, pero isto é cousa miña, que abre coa seguinte dedicatoria: para a luz nos ollos de Eduardo, para a luz Pozo Garza nos ollos de Eduardo Moreiras. E del vou ler un extracto. Limpos como cristal serán os ollos da Sibila, por máis que vayan desgastando a pedra invariável no pulimento da cegueira. Limpos, digo, direi, e digo auga da fonte mesma da que emana a vida toda e cada un dos seres vivos. Digo cristal de auga e digo seixo, duros serán para cortar a luz con diamante, tenros o fin para termar da corda que vibra e se desfai neste eco compartido. Chegamos agora ao terceiro movimento que nos leva a Francia. É un movimento bastante breve. A barca na que navega Luisa cruza nalgún momento co barco bébedo de Rimbaud. E ela, co fin de exercitar a lingua, ponse a traducir. Mándanolo para aquí, di ela, baixo dúas formas, unha máis libre e outra máis literal. Dese transvasamento, Luisa escribe: extraio apenas uns baldes. Cuarto movimento, Italia. No medio do mar, Luisa recolle, lee unha proclama que lle lanza o seu amigo, do que xa se falou bastante aquí, Francisco ou Pancho Pillado. Trátase dun manifesto que Pasolini publica en italiano en 1968, o Manifesto per un nuovo teatro ou o Manifesto por un teatro novo. Luisa lee, ponse a traducir e fai un traballo inxente de anotacións. Quedan aí no medio dunha onda conectados Luisa e Pancho, Villalta e Pillado, e logo disto reparan un unísono nunha mesma obra, a Mandrágola, de Maquiavelo, unha obra do século XVI. Desta volta, eles dous acometen xuntos o traballo de traducción e tamén xuntos, anos despois, reflexionan sobre este feito. Abro cita. Cando dúas persoas non profesionais da traducción conflúen no traballo común de afrontar un texto como a Mandrágora, teñen que estar animados basicamente por dúas razóns. Ou ben reciben un cargo por parte dunha editorial ou ben emprenden tal traballo polo mero interese que o texto esperta neles. No noso caso, din Pancho e Luisa, aínda que a segunda destas motivacións foi moi anterior no tempo a primeira, o impulso definitivo debeuse ao proxecto de Edicións Laiovento de incorporar ao patrimonio cultural galego obras dramáticas universais de todos os tempos, como é o caso da traducción do Fausto de Goethe, do Enrique IV de Pirandello ou, aínda máis, do Arturo Ui de Bertolt Brecht.
E aquí remato a cita. Pechamos agora o encadramento, remata a travesía. E da travesía a Villalta enfocamos agora o diario de a bordo, que a min particularmente me interesa e moito. Despois dunha singradura disposta en 4 movementos, Luisa abre un caderno, lánzase solitaria á escrita. E resumín brevemente o que podemos atopar nese caderno diario de a bordo. En primeiro lugar, interrogación sobre a palabra, sobre o feito de escribir, sobre a poesía, sobre a conexión que existe entre a palabra e a vida. A de Luisa é sempre, sempre a idade das preguntas. Selecciono algunhas. Cantas partes de min van caíndo por diante? Quen de min cae detrás de cada verso? Algo ou alguén está a esperarnos baixo as augas. Haberá poesía en que salvarse. 2. A través da tinta, Luisa deita o sentido que ela mesma lle outorga a existencia. Somos o doce fío que o silencio outorga. A través da tinta, Luisa deita tamén o sentido que lle outorga a escoita. Pararse a escoitar ten a finalidade de precaverse con respecto á orixe do ruído, o seu significado. Sobre a páxina en branco, Luisa tamén verte reflexións sobre o proceso artístico, sobre o tempo. Fai uso da palabra para despregar a traxectoria que ten para ela unha idea e explicita do xeito que agora leerei. Toda arte é un proceso de arroubamento. Calculamos o comezo, despois graduamos, logo soltamos, atinximos o trance. Cando o trance colle visos de amañecer, agarramos a luz. Na luz ven o descenso. Graduamos freando a caída. Pousamos. Finalmente ficamos respetando o eco, o aroma, a lembranza. E así, dinos ela, todo na vida. Luisa emprega tamén o seu diario de a bordo para registrar as coordenadas da soedade, escoitade, e ficaremos sós, mar e silencio, isto lévanos a Manuel Antonio. Anota tamén o que desexa reter arredor do silencio, non ese silencio de calar, senón o silencio necesario para sair do ruído que nos leva, a súa vez, a páxina en branco. Diela, o silencio, aínda así diela, o silencio como a dor ou a felicidade extremas é difícil de suportar. Toma nota, así mesmo, do medo, do temor, enfróntao, e coa o temor de que as ondas repitan, salgadas de séculos, o afundamento ritual que a devolva ese a e a muller, o silencio. Despois da travesía, despois de lanzarse a escrita, contemplamos en Luisa a visión da Sibila. Vela aquí un extracto de música reservada. Estou perdendo unha parte de min que fica a un lado. Mírote e disme adeus sen dicer nada. E véxome a min que te comprendo, despindo alguén que agora son, e continúo. E despois de espellar os ollos da Sibila, nun xesto que remite para min, o nadador da tumba de Paestum ou tamén a Butes co que comezamos, Luisa salta. Vou vos ler un fragmento de Muller Mensura, un poema no que Luisa retivo o que é para ela a medida da muller. Sen consideración, pospoño de ver que me guía ao longo das rúas, como un meridiano anoado á cintura, e salto. Salto a reventar da rúa mesma, dun lado para outro, coa corda da barca da raíña dos mares, impulso un bambán que se saia das horas. Luisa deixou anotado tamén no seu caderno, nese diario de a bordo, isto. Bach deixou o último contraponto da arte da fuga sen rematar. Haberá maior resposta que esta para as preguntas que non teñen contestación? E aquí acaba a cita. Ou igual que Bach, a travesía a Villalta quedou aberta,
pero Luisa fica para sempre do outro lado, se cadra baixo a tona do mar. Desde este outro lado, ela deixounos aquí ese diario de a bordo, ese caderno, que eu creo, ou polo menos para min foi unha folla de ruta, un compás. Deixa tamén, aboiando sobre as ondas, a súa barca que nos convida a nós tamén a navegar. Isto é para min o seu legado, así que, Luisa, grazas. Grazas ás tres, grazas Chus, grazas Estíbaliz e grazas Tamara polas vosas tres lecturas, polas tres visións que eran a priori persoais, individuais, pero que claramente percibimos como están interconectadas e como están cheas de referencias comuns e de miradas comuns. Grazas por serdes tan disciplinadas, serdes capaces de adaptarvos tanto a disciplina do cronómetro, fixéstelo tamén que nos quedan uns minutos e eu creo que Estíbaliz dixo que guardaba algo pro final, entón imos respetarlle a palabra. Pero non hai un coloquio. Pero, bueno, a ver, é un minuto. A ver, o Paseo das Esfinxes que tendes aí é unha música, un tema baseado en letra de Luisa Villalta, música de Paulino Pereiro, ese é un arranxo de Rupert Twine, un pianista, e non sei se nos gustaría igual pois escoitala. Eu fixe unha grabación que non é a definitiva, que comeza coa Catedral Engloutie de Claude Debussy, continúa con este Paseo das Esfinxes, e non sei se é un minuto, así que podemos, se queredes, escoitala. Para que me acompañedes, non sei que ritmo podedes facer, porque algo así como, se queredes, bueno, ides así facendo un Mercedes, grazas. Dádelle. Bueno, se podes pinchalo, grazas. Esperad un momentiño, porque primeiro creo que está a catedral esta. Escoítase? No. Ah, perdón, claro, sí, teño que poñelo eu. Eu estaba. Fermosa cantaba, fermosa cantaba, na casa do riso, os longos cabelos chegaban ao mar, fermosa cantaba.
polo acompañamento. Pois damos por concluída a mesa e deixamos que Uxía se prepare agora para pechar esta segunda xornada do simposio. Coller auga, que? Non me digas, para auga e Penso que deixamos as augas calentitas para ti.
Vale, ahora sí que estaría. Después esto. Sí. Elena, chequeamos, sí. Un, dos, Oh, un, dos, oh. sí. Un, dos. Pero estoy checando. Chequeando, pero creo que sí. Sí. ¿O teu micro? Sí, también. Sí, sí, sí. Voy a poner esto un poco más para aquí. Imos facer a presentación xa, imos con Uxía. Quixemos que este simposio acollese tamén quixemos que de alguma maneira este simposio acollese tamén porque se non non o coño isto. Pois iso, de alguma maneira quixemos que o simposio acollese tamén esa dimensión interartística da obra de Luisa Villalta e os diálogos que ao longo dos últimos meses e tamén agardamos que nos vindeiros anos se sigan producindo, porque a voz de Luisa Villalta é unha voz, como xa apuntaba Inmaculado Otero antes, e como estamos vendo xa ao longo de onte e de hoxe, unha voz que non se entende só nun único rexistro. Esa voz poética expandida. Ben, pois pretendíamos de alguma maneira traer unha mostra e na música, bueno, eu creo que Uxía non fai falla presentala, que xa coñecedes, pero si hai algo de Uxía que tal vez non coñecedes, que é unha magnífica lectora de poesía. Aí están obras e traballos arredor de Uxío Nogueira, de Manuel María, de Rosalía de Castro. Ao longo destes últimos meses, ela tamén fixo as lecturas da obra de Luisa Villalta, resultado dese diálogo é o que imos escoitar hoxe. Un repertorio case todo dedicado a Luisa Villalta, sobre os poemas da escritora, composicións de Uxía, e, ademais, son 4 estreas, non, Uxía? Podes ir entrando xa, 4 estreas. Uxía e Bleuin Lefriec, que, ademais de acompañar a Uxía na arpa, é tamén autora dos arranxos dun dos temas. Digo os títulos: Esa son eu, Asoma a lúa, Nos nas ás dun poema, Morrer de amor, As rúas de Compostela ou Mar e silencio. 4 estreas. Cando cuidades. Esa son eu,
rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible, separados sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar, de voar, de voar. No alto da miña casa alta e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte, que sempre se rende ás gadoupas do mar e esquece ficar, e esquece ficar. Para aquecerme, para aquecerme, para aquecerme. Esa son eu. No cristal opaco que a noite deita, para diante ondea o lenzo branco da alma muda. Eu son a escuridade e asoma a lúa. Eu son a escuridade e asoma a lúa. Eu son a escuridade e asoma a lúa. Eu son a escuridade e asoma a luz. Moitas grazas. Moitas grazas á Real Academia Galega, moitas grazas a Ana e a Margarita por convidarnos a facer este peche do simposio. É unha mágoa que só poideramos asistir á segunda sesión porque é ben interesante sempre escoitar estudios sobre Luisa Villalta e aproximacións, ademais, tan lúcidas como as que escoitamos hoxe. Quería contarvos un pouco rapidamente como foi o proceso de composición, porque foi en estado febril. Eu comecei a reler a Luisa e sentín a necesidade imperiosa de poñer música aos seus versos. Caso iso é un acto de valentía porque non é doado, pero pareceume que saía de min dun xeito tan directo que así o quixen facer. Hai moitas máis, escollemos estas. Fixo un amigo meu de Brasil, Mauricio Caruso, unhos arranxos sobre os que se baseou Bléu en Lefriec para facer os seus arranxos para este instrumento tan especial que é a arpa clásica. Así que comezo pedíndovos un aplauso para esta maravillosa arpista que é Bléu en Lefriec. E que ademais é da Bretaña, co cal tamén todo vai ligado tamén
a obra de Luisa. Imos cunha peza, esta sí é dedicada a ela, a letra e a música son miñas. Graveino con este dúo que coñecedes seguramente, que son Caamaño e Ameixeiras, que é un dúo magnífico, e fixemos esta adaptación para arpa e voz. Chámase Nas ás dun poema e unha lectura do que eu interpreto que podía ser esa menina poeta nacida nesta fermosa cidade alta que eu adoro porque vivín aquí algúns anos tamén, e parte da poesía de Luisa transita pola cidade alta sempre. Nas ás dun poema. Menina poeta da cidade alta que rumiaba versos na súa atalaia, coa teima de poder voar nas ás dun poema sen mirar atrás. Menina poeta da cidade alta que tecía amores no seu pentagrama, cun bello e lixeiro violino na man, e para embalarnos no mar do orzal. Eu son a boca que te invoca, ti és muller sol, a chama que aínda acende o céu, a Luisa Villalta da cidade alta. Menina poeta da cidade alta que vive arrolada no vento dos ventos, coa teima, coarela de atinxir o ton, e en cada palabra sentir o teu son. Eu son a boca que te invoca, ti és muller sol, a chama que aínda acende o céu, a Luisa Villalta da cidade alta. Muchas gracias. Quería dicirvos que de todos os poemas non os escollín tampouco por la temática, simplemente aqueles que me parecía que podían ter o soporte da música pasado polo meu filtro, que haberá miles de interpretacións, pero este é a miña. Dun dos poemas que eu creo que máis me gustaron, chamase Morrer de amor, e algo que desmitifica un pouco o amor romántico. Vai así. Morrer de amor é só falar, poeta sai para mostralo, que
que nunca morre do que din, pois que o di e no que din vai o que sente, como a quen deixa fuxir auga, algo que flúe. O que ao mesmo tempo de dicelo xa se mente, xa se mente. Morrer de amor, eso falar. Moitas grazas. Imos facer agora un paseo polas rúas de Compostela, porque ela tamén viviu, soñou e escribiu en Compostela. Este poema está dedicado a Pancho Pillado, do que tanto se falou esta tarde. E, bueno, de algún xeito Compostela tamén é a cidade de todas e de todos os galegos. É unha cidade que, bueno, que está moi ligada a min tamén. Entón, son moitas imaxes das rúas de Compostela, nas que vive tamén Bleu Le Friec, que chegou hai cantos anos? 11 ahora. 11. Vive na Rúa das Hortas, que tamén está mencionada. Está ensaiado na Rúa das Hortas. E está ensaiado na Rúa das Hortas. Así que hai moito de Compostela aquí. Eu coñecín a Luisa na época do Prestige, de Nunca Máis, e falamos moito de poesía, moito de música, e entón tiven as súas palabras moi presentes tamén. Pois, mentre eu facía música para estes poemas, preguntábame se a ela lle gustaría que alguén abordase a música dos seus poemas. Aquí vai con toda a humildade este Andei por Compostela, rúas de Compostela. Andei por Santiago, pisando estrelas na noite, que as rúas devolveron con luces e clamores, secretos na noite. Andei por Compostela, coa pel das pedras orceladas, a rúa das hortas, onde descansan os arcanos da noite. Ecos barrocos e fidalgos tocaron os tambores nas luces das xanelas, casas reais e as grandes laxes, como balsas na corrente cara adiante. Casas reais e as grandes laxes, como balsas na corrente cara adiante. Na noite un cantigar de fontes, nas rúas embozadas que espadan entre sí, Rúa Nova e Rúa do Vilar,
como dous brazos amigos que se apertan no toural, como dous brazos amigos que se apertan no toural. Pisando estrelas, subo as pratarías, Quintana arriba, paro e miro o ceo peneira, os ecos das esquinas e a berenguela, a alba, absorta ainda, e a berenguela, absorta ainda. Andei por Santiago, pisando estrelas na noite. Blöende Friek. Moitísimas grazas. Notaredes que algúns poemas son moi curtiños, algunhas músicas son poemas para poemas moi curtos e non teñen así o formato de canción onde hai un retrouso e demais, o cal creo que tamén entronca coa poesía de Luisa, que non é obvia, que sempre é máis fonda, máis profunda e non é necesario repetir un mesmo retrouso. Pero tamén é certo que o retrouso fai parte das cancións e esta que imos facer, que ten ecos de Manuel Antonio, sí que a ten. Entón convidamos vos a cantar, se queredes, con nós esta fermosísima Mar e Silencio, que é unha recreación dese fermosísimo poema de Manuel Antonio que tanto recitamos nesa época do Prestige, estes 20 tal anos atrás. Entón, e tamén gustoume moito cando nesta última mesa se falaba de reivindicar o silencio frente ao ruído. Un silencio incómodo, moitas veces, para nós e tamén para este mundo así convulso no que vivimos. Entón, imos cantarlle a ese mar e ese silencio que nos ficaremos, porque parece que estamos vivindo momentos casi apocalípticos. Entón, pensemos que este mar e este silencio nos garden. Entón, cantámola un poquinho para que aprendades esa parte que é moi sinxela, que di: e ficaremos... Perdón, fundeu. Ficaremos... Imos ali. Vamos a aprendela ben. E ficaremos sós, mare silencio. E ficaremos sós, mare silencio. Mare silencio. Mais ou menos está aprendido. Sí. Pois imos aló. Ficaremos sós, mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio. Mare silencio. Cando a noite me veña desvendar, co amor prometido e demorado, estes ollos que ollaron tanto nada, as follas que caíron ao meu pé serán pisadas e ficaremos sós, mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio.
mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio. E ficaremos sós, mare silencio, mare silencio. E a ausencia cumprirá o seu oráculo cando a noite sexa fundo, cando mesmo mar a noite e o silencio diga a última palabra. Ficaremos sós, mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio, mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio. Ficaremos sós, mare silencio, mare silencio. Mare silencio. Bluen Le Friec. Uxía. Moitísimas grazas. Vou repetilo porque paga a pena que escoitedes, que sigades o seu traballo. Chámase Bluen Le Friec. É difícil. Con acento bretón? Da Bretaña colabora coa Real Filarmonía, tamén con Carlos Núñez, e na miña banda nos últimos tempos tamén aquí no Teatro Colón. Non hai moito tempo. E como vexo aquí a unha persoa que quero moito e que estaba ligada ao teatro, vou na saudar, que Betina Coljas. Pois ata aquí chegou o noso momento de música sobre Luisa Villalta, a non ser que queirades outra. Temos unha. Bueno, imos facer esta vez non é propiamente unha música dedicada a Luisa, e si a unha muller que ten moito en común con Luisa, que tamén nos deixou cando tiña aínda tanto que contarnos e que dicirnos, que era Begoña Caamaño. Entón, pareceunos que era un bo colofón tamén unir estas dúas mulleres, Begoña e Luisa, e a necesidade de que a través da música tamén a poesía teña o seu lugar, e a narrativa. E como eles non están, alguén o dicía na mesa anterior, para defender a súa obra, fagámolo nós a través da música, a través do cine, a través de todas as artes posibles. Isto fixemos para unha homenaxe que se fixo non hai moito a Begoña polo seu 10º aniversario, o 10º aniversario do seu pasamento, e imos dedicarlo a Luisa, porque era tanto Luisa como Begoña desas mulleres que non calan e que son desobedientes por natureza, e tanto precisamos da desobediencia nos as mulleres. E de paso tamén quero convidarvos a estrea mañá de Margarita Ledo no Cine Europa, outra muller desobediente. Moitas grazas, Ana, Romaní, Margarita.
Foi precioso participar na clausura deste simposio tan necesario e agardemos... Ai, perdón. Bueno, deste día. Bueno, pues vaya vide. Bueno, moitas grazas a quen está facendo tamén os labores técnicos e de streaming para que poidades velos nas vosas casas. Begoñísima chamase isto. A túa voz non se apaga e faro na tormenta, raíz que medra, eco que resoa. A túa voz ecoa, acordando deusas, reescribindo mitos, mulleres enteiras, bandos de amantes e amigas, entre copos e risas. Vamos amando a vida, nos tamén navegar, nin a morte te cala, bailamos nas augas e soñamos nas praias. Nin a morte te cala, acendes a chama, subiremos a barca, nos tamén navegar. O teu nome é bandeira, fiandeira do vento, Circe Morgana, tola contratempo, bandos de amantes e amigas, entre copas e risas. Vamos amando a vida, nos tamén navegar, nin a morte te cala, bailamos nas augas e soñamos nas praias. Nin a morte te cala, acendes a chama, subiremos a barca, nos tamén navegar, lobas que o vean, tremen os mares, bocas que berran, pra despertares, mans que se aman e tecen redes, mans enlazadas, mans de mulleres, lobas que o vean, tremen os mares, bocas que berran, pra despertares, mans que se aman e tecen redes, mans enlazadas, mans de mulleres, mans de mulleres, mans de mulleres, mans